Boas tardes a todos e a todas. E antes de dar comenzo á sesión ordinaria deste pleno municipal, gardamos un minuto de silencio. Comezamos o pleno ordinario coa seguinte orde do día. Aprobación se procede das actas anteriores correspondentes á sesión extraordinaria urxente celebrado o 19 de febreiro e a sesión ordinaria celebrado o 25 de febreiro de 2025. Non habendo intervencións, dase por aprobada. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 1970/2025 sobre modificación orzamentaria por suplemento de crédito para financiar gasto e investimento financiado mediante a concertación dunha operación de crédito. Ten a palabra o señor Represas. Boa tarde. Neste pleno ordinario deste mes de marzo traemos a aprobación este expediente de suplemento de crédito que o que ven a dicir é que se trai a parte do financiamento que faltaba para acometer as obras de humanización da contorna das rúas da contorna do Concello, unhas obras que este goberno había un proxecto iniciado e que modificou para adaptalo pois aos criterios ao programa político deste goberno municipal, e que, al final, ascende a unha cuantía de 1.100.000 euros. Este 1.100.000 euros financianse nun 60%, é dicir, casi 700.000 euros a través dun convenio asinado coa Diputación de Pontevedra e o outro 40%, un pouco máis de 400.000 euros, concretamente 409.174,10 euros, a través dun suplemento de crédito que se financiará a través de un préstamo con unha entidade bancaria. O motivo de acudir a esta operación non é outro que este convenio que financia a Diputación de Pontevedra, pola que nos dá, como decía, 700.000 euros, pois teñen que estar as obras executadas antes de abril do próximo ano. Por tanto, dentro do prazo de execución de obra, que é bastante longo, tendo en conta o orzamento municipal e as partidas que están comprometidas nesta área de gasto, pois decídese para evitar perder esta subvención da Diputación de Pontevedra e poder tamén acometer, por conseguinte, as obras de humanización das rúas da contorna do Concello a esta operación. E nada máis, isto levará unha aprobación inicial, despois estará un mes en exposición pública e, se hai alegacións, traerase para a súa aprobación definitiva. Nada máis. Señor Represas, alguna intervención? Señor Ocha. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, hoxe a xente de casa non o sabe, pero aquí a alcaldesa pois inaugura, non sei, estrena xoguete represor, non? É dicir, estaría guai que nos dixeres canto custou isto. Digo para que a cidadanía o sepa, non? Porque é interesante. Coa deriva democrática na que levamos, a alcaldesa no anterior pleno incluso nos chegou a insultar. A día de hoxe seguimos agardando por unha desculpa, non decimos públicamente, pero polo menos privadamente, non? É dicir, hai líneas que
que se superaron fai tempo. A alcaldesa tamén se dedica en actos públicos, menospreciar actitudes que utilizan grupos legítimos desta oposición, como non participar en actos religiosos organizados por institucións públicas. Pero claro, a alcaldesa iso lle parece mal, porque quere volver ao de sempre, porque quere outra vez inundar de nacionalcatolicismo as institucións. Entonces, en actos públicos utiliza o seu poder de palabra para menospreciar ao resto de grupos políticos, ou polo menos ao grupo político que este concelleiro representa, que Pontareas en Común, e que dice alto, claro e en sede parlamentaria, igual que dixo por correo electrónico, que non imos a participar en ningún acto de carácter religioso, porque creemos que é fundamental entender así a democracia, e pedimoslle, por favor, á alcaldesa que intente non ridiculizar os postulados ideológicos legítimos de cada forza política. A democracia custa moito carto e moito tempo, pero a represión tamén. Estamos vivindo no mundo e a min as primeiras palabras ou as segundas palabras deste pleno querían ser de recordo outra vez máis ao xenocidio palestino. Vimos nas últimas semanas de ver como o goberno terrorista de Israel asasina a víctimas inocentes co único obxectivo do exterminio. A min os lle sorprende que falemos desto, porque lle sorprende sempre os dereitos humanos, porque nin os entende nin os quere entender. Pero en Pontareas en Común consideramos fundamental. Seguimos agardando que esta corporación municipal, que este goberno municipal execute un acordo plenario que foi apoiado por unanimidade, onde se decía que se iba a mostrar públicamente o apoio ao pobo palestino. Aquel día votastes a favor e non fixestes absolutamente nada. Demostrades o voso paripé, porque os dereitos humanos vos importan bastante pouco. E así seguimos nesta deriva, porque hoxe mesmo vimos de recibir a convocatoria dun pleno extraordinario solicitado polas compañeiras do Bloque Nacionalista Galego sobre o estado do pobo, un pleno que está regulado polo Regulamento de Organización Municipal e que foi convocado... O punto de orde do día... Vou a falar do que me dé a gana, alcaldesa, así que vostede faga o que considere, pero non nos vai a decir do que imos falar e de como contextualizamos. A orde do día está para iso, de modificación orzamentaria por suplemento de crédito para financiar o gasto de investimento financiada mediante a concertación dunha operación. Pero Pontareas en Común contextualiza como considera. Vale, e na contextualización vimos de recibir como ese pleno extraordinario que se ten que convocar anualmente no primeiro trimestre do ano, se convoca, para que a cidadanía o sepa, ás 8 da mañán dun luns. É a forma que ten o goberno municipal de entender a democracia. Eu creo que a alcaldesa, porque eu creo que lidera claramente este batallón represor, porque non ten outro nome, debería darlle ao pause, debería deixar insultar, debería disculparse e debería de entender que as forzas que estamos aquí representamos a moitas veciñas e a moitos veciños. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor Ucha. Alguna intervención máis? Ben, gracias, alcaldesa. Boas tardes a todos e a todas. Ben, pois o proxecto que se trae aquí, este suplemento de crédito para poder levar a cabo o proxecto do que falaba o concelleiro. Ben, pois o proxecto di que contempla actuacións necesarias para reordenar e acondicionar o espazo público do casco urbano no entorno da Praza Bugallal e a Casa do Concello, serando novos espacios para uso e disfrute das persoas, restringindo o acceso ao tráfico rodado solamente para garaxes, persoas de mobilidade reducida e servicios puntuales de carga e descarga. Bueno, en primeiro lugar, decir que efectivamente xa existía un proxecto feito polo anterior goberno progresista e gracias ás políticas progresistas da anterior legislatura poden vostedes hoxe traer isto aquí. Nos alegramos de que vostedes plasmen por escrito esta redacción, aínda que despois a realidade é outra.
Din vostedes no obxecto deste proxecto, din que o obxecto é solicitar as autorizacións necesarias para a recuperación da mobilidade dos espacios públicos para os peóns. E din, actualmente se trata de espazos plenamente urbanos con presenza de vehículos e espazos que a priori están reservados para o tráfico peatonal, pero que en realidade seguen sendo utilizados por vehículos. Por qué? Porque vostedes o consentiron. Porque vostedes, cando chegaron a este goberno, consentiron que por aí pasasen vehículos. Entón, vostedes fan unha cousa, din outra, e que ainda por riba vostede di que claro que isto traen para non perder a subvención da Deputación. Home, nada máis chegar, vostedes renunciaron a 600.000 euros gratis que a subvención, que a Deputación, ia destinar en Pontareas para o arranxo da rúa Sarmiento Rivera. Así, sin ningún pudor. Non queremos 600.000 euros. É a primeira vez na provincia de Pontevedra que ocorre semellante cousa, que un concello rexeita que a Deputación de Pontevedra invirta 600.000 euros no seu concello, sen contraprestación ninguna. Señor Represas, vostedes anuncian aquí un proxecto para recuperar o espazo para os peóns e o Partido Socialista, por suposto que está moi de acordo, porque é a política progresista que levamos desenrolado neste Concello cando tivemos posibilidade de gobernar, pero, señor Represas, non se pode traer este proxecto e logo poñer un sinal na praza Maior prohibindo aos rapaces xogar a pelota ou usar a bicicleta. Non son vostedes coherentes en absoluto con nada do que presentan aquí, en absoluto con nada do que traen. Presentan vostedes unha cousa e logo fan toda a contraria. Nada máis. Moitas gracias. Ben, boa tarde a todas e a todos. Non podemos comezar outro xeito que como xa facía o compañeiro de corporación, non? Facendo de saber a todas as persoas que nos están seguindo na casa que hoxe aquí, neste salón de plenos, estamos inaugurando un novo sistema, un novo xoguete da alcaldesa para, bueno, pues satisfacer os caprichos do goberno, tamén para contrarrestar a súa incapacidade para presidir este pleno, que, por lo tanto, teñen que pois dispor dunha nova ferramenta tecnolóxica que, polo que non sabemos, ten un custo superior aos 18.000 euros. 18.000 euros que saen dos petos de todas e todos os veciños de Pontareas, tamén dos que, bueno, pues utilizan todo tipo de artimañas para defender o Partido Popular, inda que sexa pois a través das redes sociais, de perfis falsos e de todas estas cuestións. Bueno, pois hoxe xa temos un novo paso, non, que é o da directamente a censura a través pois deste xoguete que non sería necesario se tivésemos pois unha presidencia que fose quen de dirixir o pleno, que é o menos que se lle pide, non? En canto a proposta que hoxe presenta aquí o goberno, presentan a vostedes en principio como unha simple operación de crédito, algo rápido para pasar o trámite, pero aquí hai algo máis, aquí hai moito máis na proposta que vostedes traen. En primeiro lugar, damos a benvida. Benvidas e benvidos aos préstamos, porque vostedes, que tanto criticaron que o BNG utilizase préstamos para adquirir patrimonio para o Concello, pois agora van facer absolutamente o mesmo. E, por certo, xa non é o primeiro que vostedes piden. Ven como era un procedimento normal, señor Francisco Jesús. Ven como non pasaba nada, ven como os préstamos non eran o demo. Non se decíamos, pedir préstamos para, bueno, pues investimentos de futuro, para investimentos a longo prazo, é positivo. O que non é positivo é, pois como fixo aquí o Partido Popular en outros tempos, pedir préstamos para pagar orquestas, para pagar alimentos ou para pagar PINs. Iso é o que nos tiña habituado o Partido Popular e, por suposto, que eses préstamos pois son os que non teñen cabida, non, nun Concello.
E en canto que pretenden facer con este diñeiro, xa se deu aquí algunha pincelada, non? Falaban de que se trata dunha obra pois, de recuperación do espazo público, unha obra pois, que partiu dun proxecto do BNG do ano 2022, polo que recibimos unha subvención da Deputación de Pontevedra no ano 2023 e coa que vostedes se atoparon nada máis chegar ao goberno. Falamos dunha contía de 700.000 euros que permitía crear unha praza pública de preto de 1.500 metros cadrados diante da Casa do Concello, unindo este espazo coa Praza Ugallal e, ademais, permitía converter este espazo en plataforma única, integrando os xardíns xa existentes co mobiliario urbano e con xardineiras e, en definitiva, co resto da rúa. Dende que o goberno do BNG acadou no 2023 esta subvención, vostedes chegaron ao goberno, estiveron enredando, modificación para aquí, reformulación para lá, enmenda para colá, e finalmente, en novembro de 2024, a Deputación aprobou definitivamente os cambios realizados polo seu goberno neste proxecto. E agora ven unha cuestión curiosa. Se lembren as datas, 2023 conceden a subvención, novembro de 2024 a Deputación aproba definitivamente este proxecto e pasados 3 meses a Deputación amplía o prazo de execución das obras. Tiñan que estar rematadas neste ano 2025, pero a Deputación modifica as bases ampliando o prazo ata marzo de 2026. Pero, ollo, non é unha ampliación normal, podíamos decir, é unha ampliación con mentiras. Bueno, sería algo habitual, pero que neste caso é moito máis grave. É unha ampliación con falsidade de documentación pública. E isto é moi grave. Sí, non abra os ollos. É que, segundo a documentación oficial da Deputación de Pontevedra, no caso de Ponteareas, esta ampliación prodúcese para dar resposta aos imprevistos xurdidos durante a execución dos traballos. Pero como se pode ter tan pouca vergoña? Execución de que traballos? Se as obras nin siquiera están adxudicadas, se aínda están hoxe buscando financiamento. Como se pode decir que é para dar resposta aos imprevistos xurdidos durante a execución dos traballos? Isto fai no goberno da Deputación, do que forma parte, por certo, a señora Nava Castro. É dicir, a Deputación sabe perfectamente que esas obras non tuveron lugar, que esas obras non iniciaron. Como se pode dicir que neste caso, no caso de Ponteareas, se amplían para satisfacer os imprevistos da súa execución? Isto agardo que na súa segunda intervención non lo aclare, porque se non lles deu tempo non é porque apareceran imprevistos na execución, non está en execución. Se non lles dá tempo é pola súa desastrosa xestión, porque mentras dilapidan o diñeiro público en caprichos e en propaganda, pois valirán as arcas públicas para realmente os investimentos que se necesitan, como é este caso. E se non lles dá tempo, xa se mencionou aquí, é tamén polas súas movidas internas, porque ao final, despois de que todos os partidos que hoxe están aí sentados prometesen que ían abrir Ponteareas para que os coches pasaran de cabo a rabo, bueno, pois ao final non se atreven a facelo porque saben que hai unha rotunda oposición social a que todo estea invadido polos coches e saben, ademais, que non lles queda máis remedio que recoñecer que ese é un modelo arcaico, que é un modelo que vai en contra de todos os modelos urbanos estatais, europeos e mundiais que apostan polos espazos públicos para as persoas. En definitiva, non enreden máis con este proxecto, avancen para que este proxecto sea realidade dunha vez por todas e non fagan que a veciñanza perda máis tempo para dispoñer dos espazos públicos que lle corresponden. Nada máis. Gracias, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Represas. Sí, en primer lugar voy a contestar ao señor Bouzón. Bueno, en xeral, tamén o Partido Socialista, que dicen que critican porque tardamos tanto en cambiar o proxecto, efectivamente, porque o proxecto non había por onde collelo. E vou a decir 4 cousas importantes que o que se iba a facer e que, por sorte, non se vai facer. Primeiro é que tiñan os desagües todos de todas estas carreteras polo medio da carretera. Isto é compatible con facer unha alfombra do Corpus? E que non se podía. E facíamos como a Plaza Bugallal, como as farolas por medio, e depois temos que esquivar, non? Iso como estaba. Os desagües iban polo medio. Ben, en segundo lugar, o que se vai a facer con esta obra é abrir parcialmente a circulación en sentido ascendente como vostedes teñen no proxecto. Non vamos a manter como está absolutamente cerrado todo. Ben,
E segunda cuestión, por que facemos isto? Primeiro, porque responde unha demanda da ciudadanía, porque por moito que vostede diga que é un clamor social e onde se responden son nas urnas. Este grupo, este goberno, tiña uns proxectos, non engañamos a ninguén, aí están, e vostedes tiñan outros, lícitos, non? Pois xa está. O resultado foi o que foi. Despois tamén, por suposto, un proxecto consensuado, como decía, coas asociacións de alfombristas, que están afectadas directamente. Sí, a vostede dalle a risa. Non lle veo cal é o chiste desta cuestión. E despois, se tamén fala de falsidade documental, que, bueno, xa saben de acudirse, todo é tan falso, todo tan manipulado, e todo malísimo, pois xa sabe, este goberno ten a conciencia tranquila, fixa as cosas correctamente, tramitouse todas as solicitudes correctamente, e aí están as respostas, e ten a documentación para milara. O que pasa é que vostede confunde a execución dos traballos cando, por exemplo, vostede quere facer unha casa, os traballos non só é facer a obra da casa. Empezan desde que ten un terreno a disposición, de que fai un proxecto, pide esos permisos, executa o proxecto e finalizan. Iso que se compón, neste caso, unha obra. Señora Fernández, a cuestión de que dice que perdemos 600.000 euros. Menos mal que non foi así, pero non sei que información de vostede para decir que este goberno perdeu 600.000 euros. Non, explico yo. Mire, a Avenida Sarmiento Rivera, tiñan vostedes un convenio coa Diputación de Pontevedra a cambio, rematamos o tempo, de un diñeiro a cambio de reparar a rúa. Este goberno que decidiu, en vez de invertir en reparar a rúa, invertiu en outras cuestións como facer a ludoteca e arranxar colexios públicos rurais. Iso foi onde se invertiu ese diñeiro, nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Señor Ucha. O do Partido Popular increíble. Non engañades a ninguén. Dices, o Partido Popular non engaña a ninguén, pero si estás todo o rato engañando. Si é o único que sabedes facer, engañar. Eso si, fotos, propaganda. Eso é o único que sabes facer. Que o Partido Popular dice que non engaña a ninguén. Vamos pola voso programa electoral. Vamos a ver o que decía a alcaldesa en campaña electoral. Vamos a ver o que decía Juan Carlos en campaña electoral. Vamos a ver o que decía Amigos en campaña electoral. Pero si non facedes máis que mentir. Pero se a alcaldesa dixo que en 24 meses iba a estar a alcantarillada de Pontareas. Si estás todo o rato mentindo. Se o único objetivo que tedes é mantervos no poder. É o único objetivo político que tedes. Porque o poder vos dá máis capacidade de poder. E esa é a vosa roda. Que non engañades a ninguén. É que de traca, tío. É de traca. E todo o rato ido xulgaos. Claro, como vai a ter o Partido Popular? Como vai a ter a dereita medo aos xulgaos? Si son vosos. Pero como vades a ter medo ao Partido Popular aos xulgaos? Como vai a ter unha organización política que foi capaz de facer unha organización paramilitar para perseguir a rivais políticos? Sai onte no Congreso, os audios. Ata negades as vosas propias voces. E que ese rollo, que tedes tan nivel de demagogia que vides aquí a botar en cara ao resto. E logo me dice os desagües, é que xa vamos ao concreto, pero nos desagües no medio impide o tema do corpus. E nas rúas que camiñan desde a Praza Bugallal a Praza Maior, se poñen os cartoncillos para facer o corpus e non pasa nada. Si ese é o principal problema dos proxectos. Un par de preguntas sobre o proxecto, Francisco Jesús, que xa chama a atención que defendas ti o proxecto. Por que intervides na rúa Rogelio Groba? Porque encarece bastante o proxecto, pero non explicades por qué. Por que eliminades o banco de pedra existente na rúa Rogelio Groba? Por que creades, que, bueno, xa se falou algo, na rúa Concha Obrei, ese carril de tránsito exclusivo para o vehículo que ven no plano de 22, non se está desanotando, logo non me dará resposta nunca, pero... E por que se coloca a unha lámina impermeable nas xardineiras? Porque contradice ao tipo de árbores que logo aparecen no proxecto. Son árbores de gran porte, pero lle colocades unha barreira para que crezcan as raíces. E, ademais, o impacto visual que vai a ter sobre a fachada do Concello, seguramente. Non sei se isto o tivestes ou non en conta. Eu creo que isto vos dá igual, porque, evidentemente, vos facedes proxectos para o que o facedes. Facedes proxectos para ver se gañades as seguintes eleccións e facedes proxectos, evidentemente, para darlle de comer ás empresas que logo vos colocan onde vos colocan.
Por eso, RQR coa pista de atletismo, que logo era unha pista de 200, que agora é un módulo de non sei que, por eso RQR, e por eso nunca retrocededes, porque vos debedes favores, e esos favores hai que pagalos, claro, evidentemente. E como pagar esos favores? Con proxectos. Ah, te ríes. Te acordas cando empezamos cos casos de corrupción empresarial, política, que non chegamos a B e casi consumimos os 6 minutos esos? É que vos xogades así. O que pasa é que a cidadanía, claro, isto é difícil chegar, porque a cidadanía está moi ocupada, xeralmente. Entón, chegar a isto é moi difícil, porque por eso estades tan interesadas no tema da propaganda. A ver se me dá resposta a algunha das 5 preguntas que te fixe. Que va a ser difícil, porque nin anotaches, pero a ver se me dá resposta. As 5 preguntas concretas, porque Ponteres en Común fai unha cousa. Contextualiza, pero logo se estudia os documentos. Pero que temos que facer as dúas cousas. Contextualizar, porque aí onde está a diferencia ideolóxica entre vos e nós, e logo ir ao concreto. A ver se me dá resposta por unha vez na súa vida. Que xa é curioso que defenda vostede este punto. E non outras concellerías, non Concellería de Urbanismo. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, señor Francisco Jesús, o proxecto que trae vostede aquí, este suplemento de crédito para poder financiar este proxecto, di, e lle volvo a repetir, recuperación da mobilidade e de espacios públicos para os peóns. Isto é o que di vostedes. Pero é que lle escoce, é que non pode, non o soporta. Entón acaba de decir, non, imos a abrir a circulación en sentido ascendente. É que vostedes plasman unha cousa para coller os cartos e facer a foto, porque o único que saben facer é a función da alcaldesa neste concello, facerse as fotos, é o único que fan, e despois o que opinan vostedes é completamente distinto. Entón, claro, despois poñemos sinais para prohibir xogar aos nenos. Claro, é todo moi lóxico. Habilitamos espazos para os peóns, para a xente, e despois facemos todo o contrario. Esa é a súa dobre moral, señor Francisco Jesús. É que non o soporta. E o único xeito de conseguir os cartos é este, é mediante medidas que apostan pola recuperación do espazo para as persoas, porque é un dereito das persoas, porque queremos calidade de vida, porque queremos o espazo para nós, para os nosos nenos e nenas e para os nosos maiores. E vostedes non o soportan. Van a abrir a circulación, pero se o di vostede no proxecto, que únicamente vai quedar restringida a circulación a garaxes, persoas de mobilidade reducida e puntualmente carga e descarga. Isto di vostede, señor Francisco Jesús. Entende? É que vostede é incongruente en todo o que di. É que de 4 palabras que di, 5 son mentira. Entón, o Partido Socialista está de acordo con esta política progresista de recuperar o espazo para as persoas. E nos vamos a abster precisamente porque queremos ver se vostedes son capaces, dunha vez, de facer algo que favoreza as persoas neste concello. Pero non podemos votar a favor, porque, visto que vostede acaba de contestar, isto para vostede é papel mollado. Non sirve para nada, é pura mentira. Entón, como non podemos creer o que vostede di, nos imos a abster para ver se son capaces de facer algo polas persoas deste concello. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Vale. Ainda estamos... A ver, agora sí, parece que sí. Realmente eu si pago 18.000 euros por unha cousa así, me dá estes problemas o primer día, eu devolvería xa de inmediato. Reflexioneno. Brincadeiras á parte, señor Francisco Jesús, vostede di que non sabemos ler prácticamente, non? Viu dicindo iso, porque vostede di que, claro, que cando se fala da execución, cando a Deputación amplía o prazo, por que apareceron imprevistos na execución, que se refire ao procedimento, pero resulta que non.
Si vamos ao Boletín Oficial da Provincia, número 44, do día 5 de marzo de 2025, é dicir, hai apenas 15 días, podemos ver como se mencionan casuísticas de diferentes concellos. E en diferentes concellos aparecen, bueno, pues, diversos motivos. Nalgúns falan de que tiveron que reformular os proxectos técnicos presentados no momento da concesión, noutros falan do incremento dos materiais, pero en concreto, no caso de Ponteareas, din que é debido a imprevistos xurdidos durante a execución dos traballos. Por lo tanto, están mentindo aquí, están mentindo nos documentos oficiais, onde están mentindo? O que queda claro para calquera persoa, para calquera veciño ou veciña, é que non apareceu ningún imprevisto na execución porque non se están executando as obras, porque precisamente vostedes están traendo hoxe aquí a forma de buscar o diñeiro para completar os 700.000 euros que aporta a Deputación e vostedes necesitan agora 400.000 euros a maiores. E por iso traen aquí, polo tanto, se vostedes traen hoxe aquí esa necesidade de buscar ese diñeiro, como pode ser que xustifique a Deputación unha ampliación de prazo porque apareceron imprevistos na obra? A ver se non lo explican. E despois, bueno, xa sei das cuestións que vostede dixo, xa se responderon a varias, non? Fala de desaugues no medio da estrada, bueno, si para arranxar esa casuística e si quere para retirar unha árbore tamén, si se necesita ano e pico 10.000 euros de contratos, etcétera, etcétera, home, parece pouco serio, non? Igual é que hai outras cuestións e que hai outros motivos que non nos están dicindo, porque vostedes fan da mentira a súa mellor virtude, porque ou minten na documentación oficial ou mentiron aquí, xa lle dixo a compañera do Partido Socialista, din que é para facilitar o tránsito de vehículos. Pois ollo, porque na subvención, que precisamente vostedes modificaron o proxecto, precisamente fai referencia a que non se modifica o obxecto da subvención, que é crear espazos para as persoas e non para os vehículos. Se vostede está dicindo agora que é para facilitar o tránsito de vehículos, onde mentiron? Están mentindo aquí en sede plenaria ou mentiron na documentación oficial? Ou é que queren intentar contentar a todo o mundo, entón dicimos aquí que é para unha cuestión de que pasen os coches que así contentamos os nosos e decimos a estes da oposición nos documentos oficiais que estes son así moi legalistas que, bueno, que non pasa nada, que isto é para crear espazos para as persoas. Nos témolo claro no BNG, demostrámolo cando gobernamos. E precisamente isto era hai pouco un encrucillado de rúas con tráfico en dous sentidos, cos coches aparcados en doble fila, era un auténtico caos, agora é un espazo gañado para as persoas grazas á aposta do BNG de transformar Ponteareas nunha vila para as persoas e nunha vila do século XXI e agardamos que así siga sendo e que agardamos que os seus proxectos non destrocen o que a veciñanza de Ponteareas leva xa anos desfrutando. Nada máis. Moitas gracias, señor Bouzón. Respostando e aclarándolle ao señor Ucha e tamén á señora Fernández e ao señor Bouzón, pois este xoguetiño é precisamente pois para darlle satisfacción a vostede que cree que isto é o Parlamento. No Parlamento Autonómico está controlados os tempos e no Parlamento de España tamén están controlados os tempos. E por iso estamos igual e aí xa está. Entón, estamos a facer exactamente igual que todos. Se vostede quería a similitude co Parlamento, pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a aprobación do recoñecemento extraxudicial de crédito. Ten a palabra o señor República. Neste punto traemos un recoñecemento extraxudicial de crédito por importe de 108.802,40 euros que corresponden con facturas que se presentaron nos últimos días do ano pasado que non deron tempo a contabilizar porque se priorizan outras cuestións e tamén facturas que entraron entre os meses de xaneiro e febreiro se que responden xeralmente con traballos realizados o ano pasado. Na normativa económica, digámoslo así, para que se poda entender, da administración non se poden pagar, digamos, de forma automática facturas cando se corresponden con traballos realizados en anos diferentes o do propio pago. A grosso modo, unha explicación moi sinxela que
pretende explicar por que se trae este recoñecemento para introducir esas facturas que cambian de ano por importe de 108.802,40. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra a señor Ucha. Sí, bueno, unha cousa que esquecemos os grupos da oposición antes, si podía ser, por respeto ás persoas da xente da plataforma en defensa da sanidade pública, si podemos adiantar o punto 13, que é a moción conxunta aos grupos da oposición sobre unha proposta da propia plataforma, igual que se fai en outros puntos, pois agradeceríamos que a alcaldesa, a presidenta do Pleno, pois pudiera adiantar este punto. E dito isto, que a alcaldesa ten este paternalismo moi típico da dereita rancia, ¿no? Este rollito así de entre moderno e rancio, que é o que se estila agora, ¿no? Es decir, moi liberales en lo económico, moi tradicionales en lo social, moi conservadores en los dereitos humanos e sobre todo reaccionarios, ¿no? Entonces, nos quere convencer a ciudadanía que se gasta 18.000 pavos porque lo pedimos nós, no. Non se preocupe, cando vaya a facer algo por nós, consúltenlo primeiro. A ver que opinamos. Igual que cando modificastes o ROM, que tamén era por nós. Es que, vos quedan puntos aí pendientes que nos interesa tanto la democracia. Non queremos adiantar os plenos, non queremos convocar máis plenos. Pero lo hacemos por vosotros. Por eso es tan guais. Es que é tremendo, tío. É tremendo onde estamos chegando. É tremendo. Pero dominas bastante ben o paripé, alcaldesa. A verdade é que, se non fora serio, sería tan gracioso. Pero que unha persoa que chupa 90.000 euros das arcas públicas teña estes discursos é canto menos preocupante. Eu creo que debería vostede reflexionar se a ciudadanía se merece este espectáculo e se merece gastar do seu peto 18, 19, 20.000 euros nun xoguete, 13.000 nunha alfombra, infinito en pinchos e en paripés. Eu creo que deberíamos de darlle unha volta que os cartos son de todos e de todas e que a gestión do público é bastante importante, porque determina unha parte do salario das xentes traballadoras. Por eso, Ponteareas en Común sempre insiste nos servizos públicos, porque esa forma de igualar, porque esa forma de convertir as sociedades en lugares decentes e por esa forma, con servizos públicos de calidade e non o despilfarro, de garantir os dereitos humanos en primeira instancia e os dereitos materiais en segunda instancia. Vostedes non entendedes isto porque vostedes estades en política para outra cousa que é para seguir mantendo os privilexios duns poucos. É triste, pero aquí estará a resistencia da xente organizada en Ponteareas en Común e en outras forzas políticas e movimentos sociais para facer fronte, igual que se fixo sempre, en todos os momentos da historia, a esta ola reaccionaria que nos invade. Cando queira falar de reconocimiento extrajudicial. E reitero, Ponteareas en Común vai a falar do que considere oportuno en cada momento. E fala vostede de respeto. Sí, señor. Que digo que vos esquecestes antes de respondernos as 5 preguntas, digo, por si queredes responder agora, sempre que facemos unha pregunta nunca respondedes, digo, porque cando nos centramos non nos respondedes, e cando non nos centramos, entón non nos centramos. Si podedes respondernos agora, Francisco Jesús, cho agradecería, vale? Francisco Jesús vai a seguir a orde do pleno, e a orde do día xa pasou, e agora estamos neste turno. Rematou vostede? Señora Fernández, ten a palabra. Gracias, presidenta. Ben, desde o Partido Socialista tamén solicitamos á presidencia que se adiante o punto da moción conxunta presentada polo Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e Ponteareas en Común sobre a sanidade pública, posto que temos aquí a plataforma. Creo que por deferencia aos veciños e veciñas podería adiantarse se así o considera a presidencia. En canto me vai permitir só un segundiño decir en canto o xoguetiño dos 18.000 euros que di vostede que para controlar os tempos, non se pode xogar coa realidade dese xeito, porque o tempo se controlaba, aquí había un reloxo e tamén existe para controlar o tempo, mire, isto o móvil, vostede seguro que ten un ou dous, segurísimo. Aquí tamén se pode controlar o tempo. Ben,
Ateñéndonos ao punto do orde do día. Francisco Jesús, di vostede que presenta aquí as facturas, bueno, que entraron pois no último mes do ano, entón claro, non se puderon pagar conforme o procedemento. É verdade que no remate do ano pois hai facturas que non é posible xa pagar, entón se pasan para o ano seguinte. Pero claro, é que aquí vostede presenta unha factura de outubro de plantas de parques e xardíns, presenta unha factura tamén de outubro de madeiras, de material diverso, presenta unha factura de novembro de colgadores adhesivos, presenta unha factura de setembro dunha orquesta, presenta unha factura de novembro de pintura. Entón, claro, está moi ben meter isto así polo medio e pasar por riba, pero estas facturas teñen un informe desfavorable da intervención municipal que di que se trata de regularizar estos gastos que por calquera causa non foron contabilizados no ano que correspondía. E di o informe de intervención que revisadas as facturas se constata que se executan sen o correspondente contrato. O sea que isto é ilegal. Ilegal. Contratación ilegal. É lamentable que vostedes, que son tan fantásticos e maravillosos e o fan todo tan ben, pois traian isto aquí. Por que non pagaron a orquesta o 27 de setembro de 2024? Por que non pagaron os 8.470 euros? De momento nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas, presidenta. Boa noite a todos e a todas. En primer lugar, tamén nós, dende o Bloque Nacionalista Galego, sumámonos á solicitude dos compañeiros para adiantar o punto da sanidade pública. Nada máis, en principio, pois agora vou tratar precisamente tamén este asunto, non? Simplemente reiterar, como fixemos ata agora en todos os expedientes de recoñecemento extrajudicial de crédito, pois este grupo municipal vai a defender sempre que se hai que pagar aquelas empresas e aquelas traballadores que realicen ou presten servicios para o Concello, realicen obras, ainda que sexa basicamente en base ao principio que proíbe precisamente o enriquecimento inxusto ou se casa da Administración. A interventora ten a obriga de facer un reparo suspensivo e nós estamos aquí precisamente para levantar ese reparo e así poder recoñecer e pagar esas facturas. Tamén, como xa dixo o Concello de Facenda, tamén temos repetido nós, este é un expediente, é un tipo de expedientes que é moi habitual na Administración local, que lamentablemente é habitual. Bueno, eu non vou entrar a valorar cada unha das 99 facturas que aquí se inclúen, que, por certo, señor Concellero, non son por 108.000, son por 122.000. Hai un erro aritmético. Un erro aritmético, bueno, a cuestión de metelo nun Excel, xa sai, non hai problema ningún, porque, bueno, son as 99, hai un par de erros aí. Pero, bueno, basicamente son 122.000 euros. En primer lugar, tamén salientar que non todas esas facturas entraron no rexistro no ano 2025. De feito, desas 99 facturas, como tamén xa adiantou a compañera, 82 destas 99 entraron no 2024 por importe de 93.000 euros. Este é un dato moi importante. Do 2025 son 14 facturas. Logo se lle pasou o Excel, se queren. Vale. Das 14 facturas por importe de 28.000. E logo hai dúas de 2023 e outra de 2024 por 748 euros. Bueno, non entrando en cada unha delas, sí que me gustaría facer un par de notas, non? Con unha visión un pouco máis global. Xa indiquei que é un recoñecemento por 122.000 euros, non? Son facturas que precisamente son entraron no rexistro no 2025 ou non entrando no 2025, senón no 2024, non foron recoñecidas, aprobadas ou validadas. Neste sentido, hai que lembrar, que ademais é recente, que a liquidación do orzamento do ano pasado, do 2024, foi positiva en 43.000 euros. E falamos que esas facturas de 2024 son 122.000 euros.
No caso de que estas facturas entraran en tempo, forma e foran contabilizadas, recoñecidas, validadas, resulta que o signo do remanente líquido de tesorería, en vez de ser positivo, sería negativo. Casualidade. Tamén hai que lembrar que no pleno do 2 de setembro do ano pasado aprobouse un suplemento de crédito, el crédito extraordinario, por importe de 921.000 euros para recoñecer e pagar facturas que sen ese suplemento sería moi difícil que se pudieran pagar no ano 2024. Claro, onde saíron eses 920.000 euros dese recoñecemento, dese suplemento de crédito extraordinario? Pois da liquidación definitiva na participación dos tributos do Estado do ano 2022. Hai que decir que os concellos, por ese ingreso, por esa liquidación definitiva, nunca saben, a principios de ano, en casi ata xuño, se vai ser positivo, negativo, é dicir, ou nos van a ingresar ou temos que devolverlle o Estado. É unha sorpresa, non? Por lo tanto, pode ser ben ou ser mal. É dicir, sen esa sorte, sen esa lotería que lle tocou alá polo mes de xuño, agora mesmo, en vez de estar falando de 120.000 euros, estaremos falando de preto de 1 millón de euros de facturas para recoñecer que polas que ou ben non tiñan contrato, non tiñan crédito, etc., etc. E, ademais, estamos seguros de que non será o último expediente deste tipo que traian a pleno con facturas do ano 2024, bueno, facturas referidas a servicios ou obras no 2024 que se presenten fora de plazo. Bueno, a todo isto, señor concelleiro, vostede chamalle xestión, lógicamente. Eu vou poñer un exemplo para que se entenda ben. É como se eu que se quisera reformar a miña casa, unha casa que teño na aldea, pero non teño cartos, nin teño orzamento, pero eu métome. Chamo a un albanel, lle digo que me vaya facendo a obra, vou comprar ou encargar o material, todo sen pagar e sen orzamento. E logo, no medio, tócame a lotería. Entran uns cartos con que non contaban, e así, que sorte que podo pagar toda esa reforma, todos esos traballos, todos esos gastos, sin o cual non sería posible sin esa lotería. Este exemplo é para decir que, neste caso, o concelleiro diría que isto é xestión, o de facer a obra. Na miña casa sería xestión. Pero para nós ten outro nome. Ten o nome de improvisación, sorte ou incluso risco. Cando se ten entre mans o diñeiro público, señor concelleiro, non se pode deixar a xestión aos designios de Deus a fortuna. Pode ser ben unha vez ou dúas, pero normal é que acabe explotando. Así que, por nós, sigan gastando, sen control, a ver que pasa. Por lo de agora nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Vázquez. Ten a palabra o señor Represas. Sí, por suposto que é xestión. É que, precisamente, a bancada da oposición, os grupos de esquerdas, veñan a decir aquí a esta sede plenaria que isto que teremos reconocemento extrajudicial por 120.000, o sea, un pouco máis de 100.000 euros, un concello que ten un presuposto de 20 millóns de euros, non? E que, é todo moi ilegal. Sabe quen ten o récord de traer recoñecementos extrajudiciais a este concello? Sí, esa bancada. Sabe cantos? Ao ano, de media, 10. Este goberno, desde que chegou, como moito, 3. De 3 a 10, señora Fernández, a ver que pasa, non? E sabe cantos millóns de euros pagaron vostedes en facturas sin contrato? Como dice vostedes, ilegais. Eu teño dato. 2 millóns de euros. Recordo esta cifra, 100.000 euros. Non pode decir tantas mentiras, porque de 2 millóns a 100.000 euros ou estou loco ou non sei que pasa aquí, non? Sei perfectamente o que estou dicindo. Completamente convencido e acreditado. Entón non vou a tolerar que vostedes veñan aquí a dar leccións a este goberno de recoñecementos extrajudiciais. Vostedes 10 contra 1, 10-1, van ganando de momento, e seguirán ganando, por suposto, e de facturacións sin contrato, cando vostedes superan os 2 millóns de euros de facturacións sin contrato. 2 millóns de euros. Por eso este goberno presentou, entre outras moitas cousas, un plan de contratación en esta sede plenaria. Entón, pregúntese por qué.
porque igual a resposta sabe vostede mellor que este goberno que, como digo, acaba de chegar fai poucos meses. Sí, non se altere, señor Ucha. Non sei. Se usted o ten tan claro, xa sabe. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Decía a miña abuela, Manueliño, non seas terco, pero claro, me tocou a mí este rollo, ¿no? Claro, como non ser terco? Que minte todo o rato, tío. Mira, acaba de decir, todo o mundo acaba de escoitar, trouxeron 3 recoñecementos extrajudiciais. Vale, outubro de 2023, recoñecemento extrajudicial. Novembro de 2023, recoñecemento extrajudicial. Xaneiro de 2024, recoñecemento extrajudicial. Outubro de 2024, recoñecemento extrajudicial. 6 recoñecementos extrajudiciais desde que entrastes no goberno. Entón, non diga que trouxestes 3, trouxestes 6. Vale, pois revisa o que dixo. Revisa o que dixo, Silvia. Vale, revisad. Entón, trouxestes 6. Deixade de engañar a ciudadanía porque é importante non mentir, vale? E logo, é importante tamén non mentir. Esta organización política, por sorte ou por desgraza, para a ciudadanía, non estivo en ningún goberno. Vale? É importante. É importante, porque estades todo o rato con isto. Es que estuvestes no goberno, Non, no goberno estuvo o Bloque e o PSOE, para o bo e para o malo. Hubo cousas que fixeron ben, pois habrá que agradecerlo, e hubo cousas que fixeron mal, pois habrá que criticalo. Pero Pontereas en Común, non. Porque é importante deixar de confundir a ciudadanía. Deixar de confundir. Eu entendo que teñades moito interese. Incluso a veces ata nos enorgullecemos de que teñades certo medo a Pontereas en Común. Pero relax. Si Pontereas en Común non me aquí a polo poder, si nos entendemos a vida de outra forma, entendemos a política de outra forma, nos entendemos a política desde a organización social. Aí é onde nos estamos cómodas e cómodos. E isto é simplemente unha forma de canalizar esa forza. É que nos intentamos facer o esforzo de poñernos nos vosos pés para entender a vida como entendedes vos. É unha mierda entender a vida como entendedes vos, pero nos intentamos poñernos aí para saber por que pensades así. Facedes ejercicio, intentade poñervos nas nosas zapatillas para entender como facemos nós ou como entendemos nós a vida. Eu entendo que sea duro entender a vida desde hai que estar todo o rato colocándose na foto para sair na prensa, hai que estar comprando periódicos para gañar o relato, hai que estar montando empresas para sei que. Eu entendo que iso é incómodo, incluso pesado. E eu, joder, canto esforzo fai esta xente por estar colocándose todo o rato diante dos focos. Pero nós non. Entón, por favor, que a ciudadanía teña toda a información, e cando teña toda a información que a ciudadanía decida libremente. E vostede quere que vostedes non fixeron ni ben a suma. Trae unha proposta que me gustaría saber se isto é legal ou non, interventora, non sei se pode intervir, porque na proposta falan de 108.000 euros e efectivamente son 122. Entón non sei se o que vamos a votar é correcto ou non é correcto. Entón, para seguir o debate sería interesante saber a opinión da técnica, se esta proposta ten que volver a vir ben sumada ou se realmente se pode correxir agora, porque é importante. E logo poderíamos analizar as facturas, unha por unha. Aquí hai 10 e pico mil euros en orquestas, 1.500 euros en limpeza dos vestuarios. É dicir, habría que ver se temos medios propios ou non para moitas das facturas que aquí se traen. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, alcaldesa. Ben, por se non lle contesta compañeiro de Pontereas en Común, porque igual non lle contestan, pois é un erro material e a administración corrixe erros materiais en calquera momento, así que non é un obstáculo para a súa aprobación. O que si reflicte é a forma de traballar, non, do goberno. Señor Francisco Jesús, mire, hai unha pequena diferencia entre o noso goberno e o seu goberno. Cando nos chegamos a este goberno no ano 2015, nin sequera había departamento de contratación. Nin sequera, vale? É certo que había moitos suministros repetitivos que tiñan que licitarse, porque a lei así o contempla. Pero claro, é que nós non tiñamos nin departamento encargado diso. Entón, se facían os contratos e despois había que pagar as facturas.
pero que aquí o que lle están a decir é que vostede ten facturas sen contrato. Por que non pagou a orquesta en setembro, señor Francisco Jesús? Se vostede tan fantástico e maravilloso e vostedes xestionan tan ben, como é posible que non hayan pagado unha orquesta en setembro? O Partido Socialista vai a absterse neste punto porque evidentemente entendemos que todas estas facturas que están aquí foron comprobadas, conformadas, evidentemente estes gastos leváronse a cabo e o que non imos perxudicar son aos terceiros que prestaron estes servicios ao Concello. Pero, evidentemente, señor Francisco Jesús, ten vostede moito que explicar. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas. Bueno, eu non vou entrar en números de si 10, 1, 20, 100, da igual. Eu xa dixen que era un tipo de expedientes normal, que é moi habitual, en función das circunstancias. Vostede sí que dixo que, polo que te din polo menos, se non me corrixe, que no goberno anterior houve 2 millóns de euros. Eu creo que deixei claro que se non chega a ser por esa sorte, xa tiñan aquí 1 millón. E lle digo por que sorte, porque eu teño datos. Este ano tocoulles, en concreto, non 900.000, senón 1.182.000. Pero no 2023, o Concello solamente recibiu 164.000. No 2022, o goberno anterior, tivo que devolverlle ao Estado 834.000 euros por esta liquidación. No 2021, ingresaron 119. No 20, 73.000 euros. No 2019 tivo que devolver 233.000 euros, no 2018 95.000 euros, no 2015 172.000 euros de devolución, no 2016 172.000 e no 2015 600.000 euros. En total, o goberno anterior nos 8 anos tivo que devolver ao Estado 1.546.000 euros. E agora tócanlle 1 millón e di que xestión. Eso é sorte, pura sorte. Mire por donde o mire. E miren, estos son datos. Están aí para contrastar. Eu simplemente lle digo que, bueno, que isto será a súa xestión económica, pero a min, lóxicamente, este tipo de sorte me preocupa, non? E por que me preocupa? Porque xa sabemos como vai acabar todo. Cando lle veña mal, que seguramente vai vir, porque a estadística está aí, ao final van a subir os impostos, que xa empezaron. E todos este desastre vamos a ter que ir pagándolo todos a través dunha subida de impostos. Así que sí que é preocupante o tema de como están levando a xestión económica e como están deixando todo isto a sorte. Moitas grazas, nada máis. Moitas gracias, señor Vázquez. Sí. Bueno, a verdad que ese mensaxe de sorte, non sei, sorpréndeme un pouco. Con todo respeto, O sea que, decir que todo sae ben porque temos sorte, bueno, pues que siga a sorte. Pero non creo que sea sorte todo o que sae. Ben, o que vamos a probar en relación a este erro é a suma total deste, o que é correcto é a relación total de facturas, o sea, o que sume a relación total de facturas, o que é importante que vaya esa relación e non a suma total, que é como a título máis informativo que non vinculante. Bueno, vinculante todo, pero o que é importante que vaya toda esa relación de facturas. Vostedes queren focalizar ese remato que todo este é o problema por un pago dunha orquesta que presentou, porque o que ven aí é a data da factura, non a data de presentación da factura, é a data que inclúe a factura, sí. Se o problema son 8.000 euros de 8.000 euros de un concello que, insisto, 20 millóns, 8.000 euros, se o problema son 8.000 euros de 20 millóns, bueno, pois bueno, agárrense a iso porque me imagino que non tendrán outra excusa. En principio, nada máis, estaba pensando se me quedaba algo atrás, pero creo que
Creo que no. Entonces, nada, o que vamos a aprobar é a suma total que fai a relación de facturas que se inclúen na proposta, nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Antes de continuar respondendo aos distintos grupos, imos a, facendo gala de a obstrucción á democracia e a falta de verdade do reglamento de organización e funcionamento, onde decíamos que precisamente para evitar este tipo de adiantos pois queríamos ser máis breves, e así o está a demostrar. Vaise a debater despois do punto quinto, é dicir, no punto sexto, pois pasaría a ser, en lugar das mocións de igualdade, a moción con respecto á sanidade. Pasamos entón a seguinte punto da orde do día, que é o expediente 1339-2025 da autorización de compatibilidade da segunda actividade pública. Ten a palabra o señor Cao. Sí. Boa tarde, noite a todos e a todas. Tal e como se comentou na Comisión Informativa celebrada o pasado día 18, trátase da proposta de autorización de compatibilidade solicitada polo profesor Luis Enrique Caballero Barona para desempeño de segunda actividade pública no Conservatorio de Música de Tui a tempo parcial por un total de 12 horas semanais. De señal que, así mesmo, no segundo punto da proposta, recóllese tamén que non existe incompatibilidade entre os horarios da actividade desenvolvida no noso Concello e a do Concello de Tui. Moitas gracias. Alguna intervención? Pasamos a votación, entón. Votos a favor da compatibilidade? Abstencións? Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a aprobación definitiva da modificación da relación de postos de traballo. Ten a palabra o señor Represas. Traemos a aprobación definitiva da relación de postos de traballo vinculada a este orzamento municipal 2025 que xa está en vigor. Esta aprobación definitiva xa tiña que vir, estaba incluída no pleno, no orde do día do anterior pleno do mes pasado, ordinario, pero non deu tempo a tratala e por eso traémolas para este pleno e hai ese retraso na súa aprobación definitiva. Isto presentáronse por parte do sindicato a CIGA unha serie de alegacións que xa foron tratadas na mesa de negociación coas organizacións sindicais. Son cuestións relacionadas con a claridade das funcións, de actualización de funcións que se deron en certos postos de traballo como os técnicos de educación infantil e os auxiliares de cociña. Estímanse parcialmente algunhas cuestións relacionadas máis que nada coa clarificación na redacción para que non haya lugar a posibles interpretacións e desestímanse as seguintes seguindo a proposta de valoración feita polo responsable de recursos humanos deste Concello. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucho. Si ben é certo que é unha aprobación definitiva e que, polo tanto, o debate deuse varias veces, porque ademais non é a primeira modificación da relación de postos de traballo que traen vostedes. Vostedes tedes un problema salvo sarpullido cada vez que se falan de dereitos das traballadoras e dos traballadores. É curioso porque neste documento queda bastante claro
esta lógica neoliberal de lo privado é mellor que o público, non? Porque hai un argumento que, claro, que moitas veces parece que va a pasar desapercibido, ¿no? Pero dice, para justificar que se elimina unha vacante de medio ambiente, o señor Cao, que é un pouco que dirige personal, dice, bueno, entendo que non sei se o escribe él, pero él justificaba outro día, eliminación da seguinte praza vacante de personal funcionario para evitar que o conxunto do capítulo 1 supere o 45% do orzamento municipal, o que levaría a comprometer de forma moi seria a prestación adecuada aos servizos públicos. É dicir, para que a xente non se entenda, o capítulo 1, que son os salarios, si supera o 45%, eso condiciona a estabilidade financiera do noso concello. Pero regalar contratos multimillonarios a empresas privadas, eso non. Aí non hai límite. O SAF, privatizado. A recollida de basura, privatizada. A xestión integral da auga, privatizada. O complexo Álvaro Pino, privatizado. Eso non supedita. Concelleiro de persoal. A ver se nos dá un argumento por que non se pode gastar o 45% en salarios de traballadores e de traballadoras. E por que as empresas si poden recibir sin límite contratos millonarios deste concello. Contéstame esas dúas preguntas. E te poño un exemplo moi claro. E unha terceira pregunta. As traballadoras do SAF. Sería inviable que as traballadoras do SAF foran traballadoras íntegramente municipal, tal e como reivindican? Condicionaría económicamente ao Concello de Pontareas que esas traballadoras tuveran dereitos dignos? Por que ese contrato millonario pode ser privatizado e non pode ser asumido de forma directa? A ver se é capaz vostede de contestarnos ideológicamente, políticamente, técnicamente a estas preguntas. E a partir de aí continuamos o debate. Ante a vosa lógica neoliberal, a resistencia organizada de persoas que creemos na xustiza social e que vamos a colocar sempre os dereitos das traballadoras e dos traballadores por riba de calquer beneficio empresarial. Ojalá nos dé a resposta ás preguntas, pero intuyo que nos vamos a quedar unha vez máis sin sabelo. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, pois, como xa se dixo, non é a primeira vez que debatimos aquí esta aprobación da relación de postos de traballo, e o Partido Socialista xa lle dixo nas veces que o temos debatido que podemos estar de acordo con algunhas propostas, pero non podemos estar de acordo coa amortización de plazas para a súa privatización. Non podemos estar de acordo coas prazas creadas a dedo para determinadas persoas. Non podemos estar de acordo con que se estableza un sistema de apertura automática, por exemplo, nun pabellón para evitar un conserxe. Con todo este tipo de cousas, nós non estamos de acordo. Pero o peor de todo en persoal, ao mellor como concelleiro de persoal vostede non reparou no que está a suceder, o peor de todo na política de persoal é que teñen vostedes ao persoal queimado. O teñen queimado. A mala educación por parte de algúns concelleiros hacia o persoal deste concello, non, de vostede non, concelleiro, do concelleiro de persoal non. A mala educación de algúns concelleiros está provocando angustia no persoal deste concello. Xa temos moitos técnicos que se foron, que marcharon deste concello. Por que? E a máxima responsable en persoal é a alcaldesa. A alcaldesa debería preguntarse que está a acontecer co persoal deste concello. Ou senón, é vostede cómplice da situación que se está a vivir. Hai persoal de baixa neste concello porque está sobrepasado.
E hai que tratar ao persoal ben, porque o persoal ten dereitos, ten obrigas, pero o persoal hai que tratalo con respeto e educación e valorando o traballo que fai. Polo tanto, o Partido Socialista vai votar en contra desta modificación da RPT e lle pido ao concelleiro de persoal, porque sei que unha persoa sensata neste aspecto, que se preocupe pola situación do persoal deste concello, porque as situacións que se dan hai que evitalas. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Sí, boa tarde novamente. A verdade é que a súa xestión en materia de persoal é de agarrarse, non? E está ben que non escoita ben, falo máis alto. Dicía que a súa xestión en materia de persoal é realmente para agarrarse, non? Porque, ademais, é curioso que isto veña estes días a pleno, que se están producindo, non? Pois os procesos de contratación e todo ese procedimento de incorporación de persoal a este Concello, pero, desgraciadamente, creo que saímos a ter a oportunidade de falar disto máis adiante, porque parece ser que vai a traer bastante cola, pero xa temos antecedentes. Hai máis dun ano, un ano máis ou menos, estábamos tramitando outra vez tamén aquí pois unha modificación da RPT. Recorda, non? Recorda cal era o obxectivo. Vostede, non lembro se era vostede concelleiro, pero se non era vostede, era o seu compañeiro, vostede levantou a man para votar aquela modificación da RPT que buscaba consolidar, sabe a quen, verdade? Ao cuñado da alcaldesa neste concello. Sí, hai aproximadamente un ano vostede levantou a man para votar a favor. Non sei se o fixo a conciencia ou se o fixo, que sería bastante peor, sin ter coñecemento do que votaba. Por lo tanto, os seus antecedentes en materia de persoal son bastante densos, darían para falar longo e tendido, e xa non queremos irnos moito máis atrás, verdade? Con aquelas sentencias famosas, inéditas, pola trama de enchufismo, pola trama de corrupción que tiñan vostedes aquí neste Concello. Algúnas das persoas que estaban naqueles gobernos están de novo á fronte do Concello. Pero centrándonos xa na materia e neste punto concreto da desestimación ou estimación de alegacións, bueno, pois hoxe propoñen aquí o que ten que ver coa escola infantil, que, pois, evidentemente, pois, aí non teñen, non lles queda outra que aceptar o que di a lei, aparece aceptada esa proposta, o decreto 226/2008 é moi claro, e aí non lles queda outra, pero nós, igual que xa comentaron as compañeras de oposición, non imos avalar a súa xestión en materia de persoal e agardamos a que vostedes respondan as preguntas que lle fixeron as compañeras de bancada e na seguinte turno de intervención poderemos falar un poquinho máis en función da súa resposta. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Represas. Sí, a verdad que ver para creer as afirmacións e as cuestións que están dicindo. Señora Fernández, vostede, perdone, do máis respeto, por favor, que me ría, pero vostede puxo un exemplo de que puxemos un sistema automático no pabellón para non contratar a un conserxe. Mire, este goberno que contratou a un conserxe que non había no pabellón e puxo un sistema de cierre. O sea, as dúas cousas. Vostedes nin tiñan sistema de cierre nin conserxe no pabellón. E ven aquí a decir que nos puxemos un cierre no pabellón para non contratar un conserxe. Non, si fixemos as dúas cousas, contratar un conserxe por un cierre automático. É preocupante que non se entere o que está pasando. O sea, a verdade que, bueno, esta risa, con todo respeto, pero, bueno, chámame a atención. E despois, que este goberno ten problemas co persoal. Tamén, sorpréndeme, hai un recorte, bueno, hai moitos, pero o único, non vou a falar do único, sino que o anterior goberno, por o que se caracterizou precisamente, foi por ter diferentes sentencias condenatorias por casos de acoso laboral. Por parte do goberno,
E foron sentenciados e condenados. Mira, hai titular, pero hai moitos, traxe un. O Supremo obliga a Pontareas a indemnizar con 15.000 euros a unha traballadora por moving. E pois ven aquí a decir que este goberno, o sea, un pouco máis que a cosa, ou non sei que fai, é que é alucinante o que vostedes están dicindo sin... Da igual, para adiante. E pois dicen que este portavoz é mentireiro, mentiroso. Non, sí. Eu non digo que vostedes o sean mentirosos, simplemente digo o que a realidade. Sentencias de acoso laboral, ninguna, nin dúas, nin tres, máis, e despois traballadores que tiveron que ir ao xulgado porque vostedes non lle recoñeceron un salario que lle pertenecía e que os tribunais están dando a razón. Este goberno o que fai é, en vez de recurrir, como facían vostedes, para non pagarlle, está aceptando as sentencias en primeira instancia e pagándolle os traballadores. Iso que está facendo é o que non facían vostedes. Recurrían. Esos son defender os dereitos dos traballadores. A ver, dígame, por favor, ahora pregúntolle eu. Consideran que recurrir sentencias que ao final están todas perdidas, que suman máis de €500.000 en indemnizacións a traballadores, que se dice rápido, €500.000 é defender a clase traballadora deste Concello? Sí? Claro, o que pasa é que pensan que teñen ese mantra. E, señor Bouzón, mira, non falemos de enchufismo, porque, en primeiro lugar, se quere pode coller a súa lista electoral, empezo ahora a mirar cantos hai contratados no Concello e cantos estaban na súa lista electoral. Se quere empezo, é público, pero nós consideramos que accederon por igualdade, mérito e capacidade. Vou dicir como o señor Vázquez, sería suerte, tocaría a lotería. Claro, sería suerte, non digo nada, pero casualidades axustas. E sabe o que fixo este goberno? Abrir un proceso de oposición libre, que ahora mismo está en curso, que vostede dixo, pero vostede non convocaron nada, Este goberno chegado dixo, cantas plazas hai vacantes neste Concello? E ofertáronse todas. Cuestión que vostedes, bastante que desexar. Entonces, leccións de moral e que veñan aquí con un discurso sensacionalista, mentiras, é bastante preocupante. Polo momento, nada máis. Señor. Pois nada, quedamos sin preguntas, sin respostas. Nunca nos responden. Xa, a ver, que non nos iba a responder o señor Cao era bastante evidente. O señor Cao me pode chamar comunista e me pode chamar non sei que, sabes, como se fora algo malo, sabes, como, sabes, pero non nos responden a nada, porque indo a serio, non interesa entrar no debate político, no debate da ideología, porque non hai resposta sustentada, porque non podedes sustentar as respostas, porque necesitades a precariedade das traballadoras e dos traballadores para poder soster este modelo económico capitalista. Ese é o problema. Por iso nunca respondedes a Pontareas en Común. Por iso estorba a Pontareas en Común. Porque en materia económica somos disidentes. E evidentemente non somos hegemónicos. Evidentemente. Porque o sistema hegemónico é o neoliberal. Pero non seguimos defendendo desde a trinchera dos dereitos humanos e desde a trinchera dos dereitos das traballadoras, seguimos defendendo unha posición política que genera xustiza social. Pero nunca nos respondedes, nin ao concreto, nin ao xeral. Fago dúas preguntas á alcaldesa. A ver se a alcaldesa sí. Alcaldesa, vostede avala a gestión en materia de persoal do concelleiro de Independientes Pontareas? Avala vostede, por favor, dé a resposta, se avala o trato que ese concelleiro lle dá aos traballadores e as traballadoras do seu departamento? E se non o pode facer vostede, que o faga o concelleiro de persoal. Por favor, dade resposta a eso. Porque está moi ben falar, pero vamos a concretar. Por suposto que hai que malestar en parte dos traballadores e parte das traballadoras deste concello. E vos o sabedes. Vos o sabedes. O que pasa que hai outros intereses. A ver se é capaz a alcaldesa de avalar en sede plenaria o traballo deste concelleiro. A ver se me respondedes tamén. E remato xa aos compañeros e as compañeras do PSOE, con todo o cariño do mundo. Comprometedevos aquí, por favor, a decir que cando volvades a estar nun goberno non vades a privatizar e que cando vades a estar nun goberno vades a remunicipalizar os servicios. Por favor, comprometedevos aquí, por favor. Porque
Pontareas en Común desexa ese movimento. E aí nos vades atopar, na trincheira dos dereitos. Por suposto, porque aí sempre nos atopamos. De momento nada máis. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra o señor Freitas. Sí, vamos a ver. Boas tardes a todos e a todas. Manuel, creo que no pleno anterior se che contestei o suficiente. Ti entendes o que che parece e o que queres. Pero non vou ser sparring teu para que ti entrenes comigo, entendes? No, porque non tes nivel. Entendes? Por moito profesor que seas, eres un verdadero ditador. Ti sí que eres un ditador. E non maltratas a personal ningún porque nunca estuveches. Pero como me culpas a min de un maltratar a persona? A quen? A quen? O que debes de pedir disculpas polo que dixeches. Estorbo cheo, verdad? Eres un campeón. Eres un campeón. Pero un verdadero comunista no. O siguiente. O siguiente. E non teño nada que ocultar, Manuel. É que me das, sinceramente, pena. Dasme pena, Manuel. E desde pequeno te coñezo, O que non podes ti acusar a nadie a máis. O candidato de Independientes Pontareas, así, non te cortes un pelo. Pero estate comigo un mes, te invito a estar comigo un mes. Entendes? Porque ti moito tal de privatizar, de público tal. Ti vives como un rei. Como un rei. Gracias ás empresas públicas. Vives como un rei, campeón. Que eres un campeón. A ver, que vas a entrenar comigo? No, valo ter difícil. Valo ter moi difícil. Vale? Eu aquí viñen a traballar. Entendes? Non a dar mítines, como que vais a dar ti todos os meses. Vale? Traballar. Pero ti non das exemplo diso. Que estás a falar, Manuel? Que acabas de aterrizar, hombre. Primeiro aprende e despois actúa. Pero non, despois outra cousa. Ti ten que ser o que eu dixo. E se é ben, e se non, xa nada. Xa non está ben. Respeto. O que non tes respeto é ti os demais, Manuel. Porque ao final quentas a xente. Como podes dicir o candidato Independientes Pontareas que maltrata a xente? Pero a quen maltratei eu? A ver, a quen? Nombres e apellidos, por favor. Nombres e apellidos. Nombres e apellidos que me denuncien. Porque para iso estades vos, os guerrilleiros. Hai que ter un pouco de respeto, Hai que ter un pouco de respeto. Ditadores son os do lado dereito. Anda que no lado izquierdo, tela, Tela. Vos sodes máis ditadores que Franco. Perdón, o de vos, non pluralizo. Usted é máis ditador que Francisco Franco. Vale? Eres o defensor da patria, o defensor de todo. E de todos. A ver. Non, o que tens que pedir é disculpas. Tens que pedir disculpas, sí, porque ti non podes vir aquí a acusarme a min de que eu maltratei a nadie. A ver. A quen, ainda por encima. E non me interrumpas, que eu a ti non te interrumpí ninguna vez, E te pasaches outro pleno. Xa empezaste, é a terceira vez que falas de min. É a terceira vez. E agora xa o candidato Independientes Pontareas. Pero deixame en paz, amigo, que eu aquí viñen a traballar, non a aguantar a ti nin os teus mítines. E ao final xa me subo de tono. É que me subo de tono. Gracias, alcaldesa, que eu, para 5 minutos que falo en cada pleno, é me suficiente. Gracias. Dei o meu tempo todo a Manuel Ucho, hombre. Pero eu non o vou aguantar. Gracias, Señor Ucha, ten a palabra. A pregunta é clara. Avala a alcaldesa os comportamentos deste concelleiro en materia de persoal e avala a alcaldesa o comportamento deste concelleiro? A pregunta era clara, a alcaldesa ou ao concelleiro persoal, se avalades a actitude deste concelleiro ante o persoal e xa non só ante o persoal, sino, bueno, acaba de quedar bastante retratado. A ver si, por favor, avala a alcaldesa o que fai este concelleiro. A señora Fernández ten a palabra. Gracias, alcaldesa. A ver se tamén nos tocan 2 turnos de palabra a nós. Señor Represas, mire, voulle explicar algo, que xa yo dixen neste pleno, pero yo vou a repetir, a ver se consigue entendelo.
Cando un goberna, hai certas decisións que son políticas e outras decisións que son puramente administrativas e legais, non? Polo tanto, ti tes un informe dun habilitado nacional que indica o que corresponde facer ou non, non? E así tes que actuar en consecuencia, evidentemente, non? Respetando a legalidade e os dereitos de todos. E así o fixemos cando estivemos gobernando. Vostedes, neste mes de marzo, lles presentaron 2 denuncias, 2 traballadores deste concello. E están no seu dereito, verdad, señor Represas? 2 denuncias por modificación sustancial das condicións laborais. E están no seu dereito. E seguro que vostedes van a respetar ese dereito que les teñen. Sabe o que fixemos nós polos traballadores deste concello? Aprobar unha RPT e subirlle o salario que non chegaban a 700 euros ao mes. Eso é o que fixemos, señor Represas. E sabe o que fan vostedes? Que os traballadores deste concello se sentan perseguidos, se sentan cuestionados e se sentan non valorados. E mire, señor Francisco Jesús, esta concelleira que lle fala pode errar ou non no que di, pero mentir non minto, Mentir non minto. E cando eu me refería a que o personal está pasando por situacións moi complicadas neste concello, non me refería precisamente ao concelleiro Freitas, Precisamente a él non me refería. Así que lle pido, por favor, ao concelleiro de persoal, que sé que é unha persoa competente, que se preocupe polo persoal deste concello, pola súa situación. En canto ao sistema de peche, señor concelleiro, que como vostede di que non me entero, a ver se yo explico, mire. Un equipo de fútbol chegou ao pabellón, vale? E o sistema non funcionaba. Vale, ben. Xa non imos entrar na responsabilidade que vostedes lle puxeron aos clubes na apertura e peche desas instalacións. Xa non imos entrar aí. Remato xa, alcaldesa. Chamáronlle e dixeron que non tiñan as chaves e que o conserxe estaba en Vigo. Así que tiveron que esperar de 1 hora a que viñera o conserxe para poder acceder ás instalacións. Así que, señor Francisco Jesús, igual o que non se entera do que pasa é vostede. En canto, se me permite, para rematar, alcaldesa, a pregunta que nos fixo o compañeiro de Pontareas en Común, decirlle que, por suposto, nós en todas as áreas de goberno non hemos privatizado absolutamente nada, e máis a concelleira que lle fala, municipalizou o Servizo de Protección Civil, que era unha entidade privada. Gracias. Gracias, señora Fernández. O mellor dos 2 móviles que decía vostede que teño eu, o mellor necesita outro vostede tamén, porque excedeuse en 1 minuto. Non se ve na pantalla, pero sí que o vexo eu. De acordo. Señor Bouzón. Grazas, presidenta. Señor Francisco Jesús, non sexa cobarde. Non sexa cobarde. Di que non quere falar de enchufismo. Falemos de enchufismo. Por que non quere falar? Sabe mal parado vostede ou o seu partido? Por que non quere falar? Cal é o motivo polo que non quere falar de enchufismo? Fale abertamente. Mire, vostede di que casualidades axustas. Pois, efectivamente, casualidades axustas. Vamos a falar de casualidades, se quere. Mire, vostede preguntou cantos membros das listas electorais do BNG traballaban no Concello. Mire, non o sei. Dígame vostede. Vostede fíxese niso cando un traballador entra no Concello, a ver en que lista electoral foi a unhas eleccións. É que os traballadores do Concello non teñen dereito a exercer a súa participación na vida política. Cal é o problema de que haxa persoas, traballadores do Concello, que formen parte das candidaturas municipais, de calquera das candidaturas municipais? Porque se quere falamos
de persoas de outras candidaturas municipais que apareceron despois a traballar no Concello. Quere que falemos? Ella máis sinxelo cuchichear coa súa compañeira do lado porque non lle interesa, porque se meteu vostede nun pozo bastante complicado. Explique as listas de sustitución. Antes decía que falamos noutro momento, pero mellor temos que falar xa hoxe. Explique as listas de sustitución. Porque o mellor hai máis traballadores do Concello que foron outras listas. Incluso pode haber familiares de concelleiros que entraron a través da lista de sustitución. E é iso un problema. Non teñen os mesmos dereitos? Teñen os mesmos dereitos sempre que se faga de xeito transparente. Cal é o problema? Sexan do BNG, sexan do Partido Popular, sexan do PSOE, sexan da CIP, sexan independentes Pontareas. Cal é o problema? Se vostedes se fixan iso, o problema ten a vostede. Pero é máis, se eses traballadores, por ir na lista do BNG, lle están boicoteando, lle están incumplindo, non lle están facendo o seu traballo, que creo que non é o caso, pois collan vostedes e abren un expediente e expúlseno. Houve outros traballadores que vostedes lle dixeron que non superaban o período de proba e non os deixaron continuar traballando no Concello. Fagan o mesmo con estes traballadores, abren un expediente e expúlsenos. Pero mire, si quere, falamos tamén das contratacións de persoal recentes engadindo un novo proceso selectivo a unha lista existente sen chamar as persoas que estaban nesa lista coa excusa de que xa estaban traballando no Concello. Si quere falamos diso. E falamos tamén de que a outros traballadores se lles deu un papel para que asinasen dicindo que renunciaban a un posto para acceder a outro traballo por interinidade. Si quere falamos diso tamén. Falamos diso tamén. Quere que falemos diso? Pois eu que lle pregunto é por que non se lle dan esas facilidades a todos os traballadores? Por que se chaman a un sí e a outros non? Por que a un se lle facilita un papel, toma, firma isto, que vas a entrar por unha interinidade e a outros ni siquiera se lles chama para darlle oportunidade? Explíqueo, non sexa cobarde. Vostede dixo que non quería falar, fale, sexa valente, non se oculte detrás das mentiras e detrás dos bulos. Aquí hai que dar a cara, aquí non valen os perfis falsos de internet, aquí hai que dar a cara, dé a cara. E despois xa para rematar, porque estou rematando, está se me acabando o tempo e quero ser moi respetuoso con iso. Mira, vostede preguntou o que fixemos, eu dixo a concelleira do Partido Socialista, pero eu insisto, que fixemos? Dignificar as condicións dos empregados municipais que estaban nunhas condicións lamentables cando chegamos aquí no ano 2015. Nin cobraban o salario mínimo interprofesional moitas delas. Unha situación lamentable. E chegou, por fin, un goberno a este Concello que puxo iso en orde. E remato xa porque se me rematou o tempo, pero se queren falar dos problemas nos departamentos e a situación que atravesan os empregados municipais, só hai que ver o rexistro de entrada do Concello e ver cada mes cantas escritos entran de traballadores pedindo que os cambien de posto, queixándose da súa situación e queixándose de todas as situacións que se viven en diversos departamentos do Concello. Non é un, é unha cuestión xeral de varios departamentos. Están aí no rexistro de entrada. Se queren, no vindeiro pleno, falamos diso. Gracias, señor Bouzón. Pasamos a votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. 8 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto, que vai a ser o trato de a moción conxunta presentada o 13 de marzo polo BNG, Partido Socialista, con Tareas en Común sobre a manifestación en defensa da sanidade pública. Non sei se por parte da plataforma Raquel Barreiro vai a intervir por un tempo de 10 minutos ou unha única intervención, e despois xa comenzamos con o turno dos concelleiros. Boa tarde a todos e todas. Dar as grazas por permitirnos, neste caso, intervir a plataforma en defensa da sanidade pública ao Concello, que nos respostaron aínda hoxe a nosa petición. Simplemente, aproveitando a presentación desta moción, vamos a intervir para decir o seguinte. O día 6 do próximo mes de abril convocouse en Santiago unha manifestación en defensa da sanidade pública e foi convocada pola plataforma So Sanidade. Ao fío desta convocatoria de movilización, a plataforma So Sanidade enviou aos concellos aos diferentes grupos políticos dos concellos do país unha moción para presentar e solicitar o apoio dos grupos políticos municipais a esta manifestación. Ben, por que se volve a convocar unha manifestación en defensa da sanidade pública? Pois, basicamente,
se volve facer polo seguinte, e non hai nada máis sinxelo que esta resposta, que debido á nula resposta da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade, hai reivindicacións que se teñen exposto de incrementar os recursos, mellorar a organización e funcionamento da atención primaria, reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas da agarda e frear o deterioro e desmantelamento e privatización do sistema sanitario público galego. É dicir, os membros da plataforma, que a veces se nos quere desacreditar porque nos din que estamos politizados, e non estamos máis politizados máis que simplemente en defensa da sanidade pública, porque non deixamos de ser cidadáns que vivimos nos nosos concellos e padecemos día a día a situación cada vez máis precaria dos centros, sobre todo de atención primaria, e tamén, por suposto, de atención hospitalaria, onde as listas de agarda son cada vez maiores. Dito isto, que solicita esta moción que van defender aquí os grupos políticos? Vou facer un pequeno resumo. Solicita máis atención primaria, centros de saúde e PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados e accesibles en 24 ou 48 horas máximo, non listas de espera para unha cita co médico de cabeceira de máis dunha semana, que é increíble iso. Solicítase tamén máis atención hospitalaria, que se utilice plenamente os recursos instalados nos hospitais pola mañá e pola tarde, recuperar recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación privada e restituir o sistema o sistema público dos centros privatizados. A atención hospitalaria é fundamental para a saúde das persoas e o que non pode ser é que, por exemplo, como un caso moi concreto que vivimos no Concello de Ponteareas, unha persoa en tratamento oncolóxico chega ao hospital e veña de volta porque non pode recibir tratamento, unha e outra vez, co resultado nefasto dun falecemento, a nosa compañera Lola Covelo. Entón, é importantísimo que neste sentido se volva a dotar a atención hospitalaria dos medios humanos e se usen todos os recursos necesarios para que a atención hospitalaria sexa axeitada. En definitiva, o que se pide é máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público que ano a ano se recorta, un plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades e recuperar os servicios privatizados en áreas pechadas. Porque para Povisa hai moitos cartos, pero vese que despois para os hospitais públicos seica non chegan. Que se lle vai solicitar neste caso o Concello con esta moción? Simplemente que apoie esta manifestación que o único que pretende conseguir é a mellora do sistema sanitario público en concreto da atención primaria. Por suposto, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Condado de Paradanta únese a esa petición e solicita o apoio de todos os concellos, por suposto do Concello de Ponteareas, as solicitudes que na comarca se recollen, que na moción se recollen, desculpen. A razón desta petición de apoio é sinxela. Os centros de atención primaria do Condado e da Paradanta, que son as nosas comarcas, son os concellos nos que nós vivimos, non son alleos á falta de medios humanos e técnicos que, como vostedes saben perfectamente, padecen estes centros sanitarios. É porque o saben, porque teñen unha concelleira sentada dende fai 2 anos que é a xefa de servizo do Centro de Saúde de Ponteareas. Conoce perfectamente a situación dos centros sanitarios, por suposto, do centro do sanitario no que a doutora Planas traballa e, por suposto, tamén a situación dos outros centros sanitarios das comarcas do Condado e da Paradanta. Recordámoslle que hai 2 anos que concelleira, cando en campaña electoral se presentou a súa candidatura, a súa presentación foi, dixo literalmente en declaracións, la sanidad pública debe funcionar en tiempo y forma y por eso he aceptado la propuesta de Navacastro para mejorar la realidad sociosanitaria de Ponteareas y la calidad de vida de sus habitantes. Dende fai 2 anos que ocupa esa concellería, eu, salvo que alguén me pode dicir o contrario, o servicio de saúde no centro de saúde de atención primaria de Ponteareas non mellorou prácticamente en nada. Suprimiuse definitivamente a quenda de tarde,
Miles de persoas quedaron sen médico durante meses, sin un médico asignado en atención primaria. A espera para unha cita co médico de cabeceira pode alongarse ata un mes, sendo un mínimo de 15 días. Os pacientes cambian constantemente de médico, co que resulta casi facer un seguimento dos seus tratamentos. Non se pode solicitar cita para o médico de cabeceira a través da aplicación electrónica do Sergas, non, a pesar de que, segundo o concelleiro, as persoas, sobre todo as persoas maiores, manexan a aplicación do Sergas que te cagas, pero sei que en Ponteareas iso non funciona porque non se pode acceder a solicitar unha cita a través da aplicación electrónica, sino que as persoas teñen que ir presencialmente ao centro de saúde a solicitar unha cita médica. Unha cita que despois de ter que ir presencialmente, pois tarda unha semana, 15 días ou incluso un mes. E iso non é exclusivo do centro de saúde de Ponteareas, é xeral en todos os centros de saúde das nosas comarcas. É o que son das Neves, por exemplo, e teóricamente está sempre dotado coa plantilla total, mínimo teño que esperar unha semana. E por outro lado, por exemplo, algo que nos chamou poderosamente a atención foi que a unidade de saúde mental conta cun só psicólogo e con 2 psiquiatras para unha área que atende a máis de 40.000 persoas. E, por último, simplemente lembrar que o Centro de Saúde de Ponteareas é o PAC de referencia do condado. Se o PAC non funciona ben, o resto dos concellos vense afectados, co cal os seus habitantes tamén. A plataforma que leva denunciado esta situación de precariedade dos centros de saúde de atención primaria durante moito tempo, con concentracións, manifestacións e demais, vendo a nula ou escasa resposta das administracións, elevou un escrito á Valedora do Pobo da que recibimos, plantexando estas queixas, e da que recibimos resposta recentemente. Transcribolle literalmente, a ver se me chega o tempo, no punto no que solicitamos atención á atención sanitaria deficitaria dos centros de atención primaria, di a Valedora do Pobo: sobre esta cuestión, a Valedora do Pobo ten actuado tras a recepción de diversas reclamacións e carencia de profesionais sanitarios nos centros de saúde de Ponteareas, de Salceda de Caselas e Covelo, e tras admitir a trámite as queixas sobre estas cuestións en resposta á petición de informe por parte desta institución, a Administración da Xunta de Galicia ten nos trasladado que trata de organizar os recursos dispoñibles para afrontar estas situacións de ausencia. Porén, e con motivo de da recepción de novas queixas, e insistindo no feito de que o problema e dificultade de cobertura do persoal facultativo nos centros de saúde persiste, a Valedora do Pobo dirixiuse novamente á Consellería de Sanidade trasladándolle unha serie de consideracións ao respecto. Polo tanto, a Valedora do Pobo volve a remitir unha queixa á Xunta de Galicia, á Consellería de Sanidade, ante a falta de resposta para subsanar os problemas reiterados que teñen os centros de saúde. Isto é unha resposta concreta a queixas dos centros de saúde de Ponteareas, de Salceda, de Salvaterra e de Covelo. E, por último, en relación ao punto de falta de facultativos na área de saúde mental de Ponteareas, dinos a Valedora do Pobo que no que respecta á infradotación do persoal na área de saúde mental de Ponteareas, indícannos que non é suficiente a dotación dun psicólogo e 2 psiquiatras para atender a unha poboación de máis de 30.000 persoas. Sobre este asunto, consideramos que é susceptible de ser admitido a trámite ao entender que reúne os requisitos formais recollidos pola Valedora do Pobo. En consecuencia, e con data de hoxe, iniciamos as actuacións oportunas ante a Consellería de Sanidade. En concreto, requerimos a esa Consellería que no prazo de 15 días, de acordo ao previsto no artigo 22.1 da Valedora do Pobo, nos facilite información específica sobre a posible carencia de persoal nesta área de Ponteareas. Eu simplemente quero dicir que os membros da plataforma somos persoas, somos usuarios dos servicios sanitarios e dos nosos centros de atención primaria, e que o único que reclamamos é que os cartos que en moitas ocasións se dirixen sin ton nin son a centros privados se redirixan a centros públicos e podamos ser entendidos, e que non teñamos que esperar un mes para que nos atenda o médico da cabeceira, que nos vai a vida nelo. E simplemente reiterar as gracias pola atención e por permitirme a intervención. Ten a palabra o señor Ucha.
En primeiro lugar, pois, agradecer o traballo incansable da plataforma, que non sempre se pode acompañar, pero que, bueno, que somos rede, que se hai que seguir tecendo resistencia e aí onde a esquerda nos atopamos sempre e creo que é fundamental, porque nos vai a vida en xogo. Levámoslo tempo de dicirno. A mí é que este tema me pon, non sei se especialmente sensible, especialmente reivindicativo, especialmente revolucionario, especialmente agresivo, xa non o sei. E que nos vai a vida. Que nos vai a vida. Nos vai a vida e temos diante un rival tremendamente perigoso. Porque eles normalizaron a privatización de servizos, eles normalizaron os povisas, eles normalizaron os Quirón, eles normalizaron facer negocio coas mascarillas en plena pandemia, eles normalizaron a barbarie. Porque normalizaron desde o asasinato ao xenocidio ao recorte. Normalizaron absolutamente todo. E este é o problema. E o problema é que cando a xente se dá de conta, porque aquí non poden por portas ao campo, todo o mundo se deu de conta que a sanidade funciona mal. No momento que non foron capaces de contraargumentar ese discurso que tiña certo as plataformas e a xente que defendíamos a sanidade pública, que era a sanidade pública está descargando, entonces se deron de conta que o que había que buscar era de quen era a culpa. E lanzaron as competencias da Xunta de Galicia ao Estado español. E aí foi onde gañaron. E por iso volveron a gañar as eleccións ao Parlamento galego. Porque engañaron a cidadanía unha vez máis. Porque cando se deron de conta de que era imposible parar o discurso, porque a xente pide unha cita. Eu volvín a facer este exercicio que fago sempre que traemos este punto ao pleno, que é o exercicio de pedir citas. E hoxe o fixen pola tarde co meu usuario, pero que agora trae o usuario do meu fillo. E vou intentar pedir unha cita de pediatra. Porque o sistema de pediatra funcionaba, máis ou menos ben. O meu fillo ten 18 meses. Cando naceu o meu fillo, as citas tardaban 2-3 días. Vamos a ver canto tarda agora. Non sei se se ve na casa. Marzo non está disponible. Abril, hai unha cita en abril, o 14 de abril. Esta primeira cita. Hai citas entre as 9:23 e as 13:56 para o meu fillo de 18 meses. O 14 de abril. A única cita que está disponible. Bonito día, por certo, pero o 14 de abril. Esta é a realidade. Eu xa fixen co meu usuario. E me sale sempre a lapela esta que nos sabe todo o mundo. Non hai ocos disponibles, tal. De vez en cando te aparece un oco para o día seguinte, porque alguén anulou, ou, bueno, tes a sorte, non? Pero casi sempre porque fago de vez en cando este ejercicio, porque non, bueno, pues por sorte non teño que ir ao médico, habitualmente. Pero claro, cando un ten un fillo de 18 meses, é moi vulnerable. E o meu fillo, se eu quero pedir unha cita, a primeira cita disponible é o 14 de abril. Sabedes que día é hoxe, verdade? 25 de marzo. Eu non sei se preguntarlle como concelleira como doutora. Ten algún tipo de sentido isto? Ten algún tipo de sentido que a primeira cita disponible para o meu fillo de 18 meses sexa o 14 de abril? É aplicación. Calquera pode facer este ejercicio na casa. Por iso nunca falades do concreto. Por iso agora o que buscades é dicir que a culpa é de Pedro Sánchez. A culpa é de Mónica García. Curiosamente, votades no Parlamento, no Congreso dos Deputados, xunto con Junts e Vox, que non se faga a Agencia Estatal da Sanidade Pública. O problema está nos recortes. O problema está na privatización. E o problema está na derivación dos recursos públicos a empresas privadas. A saúde non é un negocio. A saúde non pode ter intereses particulares. Recortar en sanidade pública mata persoas. Eu isto o dixen varias veces. Ponderás en común non se cansa de decir. Os recortes matan. As políticas neoliberais de xestión de recursos públicos matan. Os servizos públicos son a ferramenta que temos as clases traballadoras para ter vidas dignas. Porque son os que nos igualan. Son os que nos colocan en sociedades avanzadas. Porque calquera persoa que este na súa casa, que teña calquer problema de saúde, valora perfectamente a importancia da sanidade pública.
e vos cargastes a atención primaria. E, polo tanto, vos cargastes a atención de prevención. E, polo tanto, vos cargastes o sistema sanitario. E isto non empezou onte. Isto é un proxecto de moitos anos, con moitos cómplices. E agora estamos vendo esas consecuencias. Unha das organizacións políticas que está dentro de Ponteareas en Común, que é Izquierda Unida, leva denunciando isto décadas. E o tempo nos está dando a razón. As políticas neoliberais matan. Aquí se puxeron nomes e apelidos. E, desgraciadamente, temos moitos casos. Xa chegamos tarde para moitas. Pero estamos tempo de non chegar tarde para outras. E hai que ter decencia política. E hai que poñerlle os puntos sobre as íes. Derivar cartos ás empresas privadas mata. Non nos vamos a cansar de dicilo. Grazas á plataforma, grazas a todas as persoas activistas e grazas porque sin isto estaríamos moitísimo peor. Non nos queda outra que loitar, loitar e loitar porque o que temos diante é tremendamente perigoso. Moitísimas grazas. Gracias, señor Ucha. Ten a palabra señora Fernández. Ben, pois a verdade é que hai que agradecer á presidencia que deixase falar a plataforma, xa que o que se nos comunicou na comisión informativa era que non ia falar ata o final do pleno e que se lle comunicou a eles tamén, así que dende este grupo lle agradecemos a deferencia de que lles deixara falar neste punto. Eu creo que se expuso moi ben aquí por parte da plataforma o que se pretende con esta moción que se trae a pleno. A política é isto. A política é participar. A política é cambiar a vida da xente. Esta é a política. Eu fai 15 días tiven a ocasión de falar cun médico que actualmente non traballa no Cunqueiro, decidiu marchar, traballa noutro hospital público doutra provincia de Galicia. Este médico me dicía: os centros de saúde están sen pediatra. Nós, no Cunqueiro, estábamos desbordados no noso servizo cos ingresos que tiñamos. E unha mañán estábamos tan fartos que nos pusemos a facer números. No Cunqueiro había 80 pediatras. Tocaban a 1,2 paciente por pediatra. Na súa especialidade tocaban a 40 pacientes por a súa especialidade. Evidentemente, isto é xestión de recursos. E iso é o que está fallando aquí. Pero, evidentemente, non é algo que fallou onte e mañán se vai a solucionar. Isto é falta de previsión. Todos sabemos que formar un médico leva moitos anos. Polo tanto, a sanidade ten que ter un carácter, unha previsión moi a longo prazo para poder cubrir todas as necesidades. Que pasa? Que si a persoa que ten a cargo xestionar a sanidade, como é a Xunta de Galicia, considera que a sanidade é un negocio, se ven números, pois claro, entón temos un problema. Esa é a diferente forma de xestionar dos gobernos de izquierda e os gobernos de dereita. Eu lle pregunto á señora Plana, como concelleira deste concello, que balance fai do seu compromiso público, porque a plataforma explicou moi ben aquí o que vostede se comprometeu públicamente. Entón, eu lle preguntamos desde este grupo en que mellorou a calidade da vida dos veciños e das veciñas. Para nós, a sanidade é un dereito básico, un dereito fundamental, é evidente que nos últimos anos se ten deteriorado unha barbaridade. A situación é insostible. Os acordos que traemos aquí é, en primeiro lugar, trasladar a Xunta de Galicia a petición de escoita. Creo que é importante escoitar, non?
e recibir a unha representación das plataformas. En segundo lugar, pedimos amosar o apoio da Corporación Municipal ás reivindicacións, as xustas reivindicacións da plataforma e facilitar un autobús que permita aos veciños e veciñas da vila asistir á manifestación o vindeiro 6 de abril. Pedimos tamén que participemos a Corporación Municipal e a plataforma nun reparto na feira o sábado en Pontareas previa a ese 6 de abril para informar da mesma cidadanía, non? E que se facilita ese reparto desde o Concello. En definitiva, o que pedimos é que nos unamos toda a corporación na defensa da sanidade, na defensa do que nos vai en xogo, que é moito, e que sabemos de sobra en Pontareas como está o centro de saúde. Entón, eu creo que é hora de amosar o compromiso de todos xuntos en defensa desa sanidade, que queremos unha sanidade de calidade pública para todos. E para os veciños e veciñas de Pontareas tamén, porque teñen o mesmo dereito a ter unha sanidade pública e de calidade que os que viven na Plaza de Compostela en Vigo. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fernández. Grazas, presidenta. Eu quero agradecer tamén que teña adiantado esta moción consulta que presentamos os partidos da oposición para que se poda debater o antes posible para que a plataforma, que quero agradecer a todas as persoas que están aquí con nos, que nos acompañen neste pleno. O vindeiro 6 de abril, a cidadanía galega teremos a oportunidade de reclamarlle a Xunta de Galiza que faga un cambio radical no trato que está a dar tanto a Consellería de Sanidade a través dos Sergas a sanidade pública. Unha sanidade que cada día conta con menos recursos, con menos profesionais, pero sí que ten cada vez unhas listaxes de agarda máis ampla, con máis persoas, e ten maiores dificultades tamén para conseguir citas tanto na atención primaria como nos hospitais. E só temos que analizar como está a situación de Pontareas. Temos un centro de saúde que deberá contar con 15 profesionais médicas, canto menos, pero algunhas desas plazas non están ocupadas, están vacantes, e algunhas delas tamén están con profesionais que están de baixa médica, sobre todo por mor do estrés e de unha organización caótica, en este momento non están a ser sustituídas. As citas, temos, xa se dixo aquí, que pedilas en persoa, porque moitas das aplicacións, das asendas, están pechadas, polo tanto, non hai maneira de facelo vía telemática. Así que, se temos sorte, hai que facer unha cola e conseguir, ao mellor, con un pouco de sorte, como decía, unha cita para dentro de 3 ou 4 semanas. Eu quixen sacar aquí, por exemplo, que sale a senda do profesional, non dispón de ocos libres para pedir citas de consulta nos vindeiros días. Contacta co teu centro de saúde, pero resulta que non te collen o teléfono en ningún momento. O mes de marzo, se intentas pasar coa flecha o mes de abril, tamén está bloqueada, tampouco funciona. Unha doente que nos fixo unha consulta por outro motivo, tamén nos comentou: hoxe, 4 de marzo, acabo de pedir cita coa médica de cabeceira en Pontareas e a data que me dan é do 30 de abril, o sea, desde o 4 de marzo ao 30 de abril. Hoxe me pasaron outra, esta se ve mellor, o 25 de marzo, que hoxe, tamén lle dan a cita para o 30 de abril. É outra doutora, pero se ve que non é unha cousa puntual ni algo que non aconteza, está claro que é a diario. Polo tanto, non existe esa referencia que antes os doentes tiñamos cos nosos médicos de cabeceira. Polo tanto, cada vez que vas por unha doenza ao teu médico de cabeceira, se consigues ir ou se te atenden de urxencia na quenda de mañán, porque a hora de tarde xa non temos, está claro que te atopas unha persoa diferente. Nun mesmo mes, a mí me atenderon 2 persoas en concreto distintas.
e outra por teléfono, que era outra diferente tamén. Con respecto, por exemplo, ás probas diagnósticas, teñen unha listaxe de espera enorme. Neste intre están dando invalideces temporais, incluso a persoas que levan 2 anos xa de baixa médica e que non conseguiron que atenderan para unha operación cirúrxica ou para o mellor, antes de operarse, ter que facer unha proba diagnóstica que diga exactamente o que lle acontece para poder operala. E prefiren, antes de atendela con maior celeridade, prefiren darlle unha invalidez. E, de feito, por exemplo, o mércores pasado salía entre outros periódicos, La Voz de Galicia, que non é precisamente un periódico independentista, la espera en cirugía sube desde el COVID en 13 especialidades, e comenta en cales, pero, por exemplo, en cirugía, que máis ten sería traumatoloxía, unha delas, ou neurocirusía, que a mí eso xa me parece complicado, ter que esperar 72 días, cirusía pediátrica 70 días ou cirusía cardíaca 69 días. Si vamos a consultas, por exemplo, cardioloxía 112 días, está ben? Ou psiquiatría 87 días, ou neuroloxía 83 días. E no mesmo artigo aparece outro subtitular que casi 10.000 galegos pendentes dunha cita de psiquiatría 103 dende fai máis de un ano, 103 persoas. Ben, se falamos do PAC de urxencias, aquí en Pontareas adoece de persoal suficiente e mírase colapsado polo gran número de persoas que, como non son atendidas no centro de saúde, ao final teñen que acudir a ese servizo. Hai falta de ambulancias suficientes, polo tanto, os equipos que atenden moitas veces se teñen que dirixir a facer avisos urxentes nos domicilios en taxi, co que conleva que, ao mellor, esa urxencia vital é fallida. Se falamos da unidade de saúde mental, xa miramos o artigo tamén, aquí se atende a 50.000 persoas de referencia en esta comarca. Está claro que temos solamente 2 psiquiatras, unha delas estuvo de baixa moitísimos meses sin poder sustituíla, e un psicólogo que leva un retraso na consulta de máis de un ano. E dá igual que sea a primeira consulta como que non sea. Aquí teño unha do 4 de marzo e do 2025 que lle deron para 2 de febreiro de 2026. A situación está claro que é grave e, se está atendendo ás persoas gracias á profesionalidade e, ao afán por atender que teñen as profesionais. Unha preocupación tamén importante por cometer erros e porque, non poder atender as persoas incluso que podan estar en risco. Pero, en este momento, o Partido Popular está máis preocupado de desviar recursos para a atención primaria, xa o dixo a representante da plataforma, como é, por exemplo, ahora o convenio que está intentando negociar con Povisa, onde se van a desviar moitísimos centos de millóns. Ten a segunda quenda de intervención. Perfecto, sigo na segunda quenda. Perdón. Señor Represas, señora Plana. Señora Plana. Boa tarde. Non vou a vir aquí a decir que non hai retraso nas citas porque sería efectivamente falso. É o noso problema, é o noso cabalo de batalla todos os días. Pero imos por puntos. Que a plataforma non é unha entidade partidista, é unha entidade partidista claramente, está documentado, creo que algún acto como os que han tido, que tiveron que xente de outras formacións políticas abanderou a presentación da plataforma, é un feito. Estou de acordo con moitísimas das reivindicacións e apoio a xente da plataforma. Eu, no meu día, manifesteime ca plataforma da Sanidade Pública, pero creo que isto empezou dunha forma e colleu outro camiño polo medio. Entón, eu creo que hai unhas premisas que son erróneas. Entón, dicen que, vamos por parte, los recortes en sanidade pública. Sí, efectivamente hubo recortes en sanidade pública no ano 2008, cando fora a crisis, despois intentado recuperarse, pero claro, outra cousa é que nos inverta todo o que nos
gustaríanos que se invertise. En relación aos Sergas, o orzamento dos Sergas aumentou en relación ao 2009, cando estaba o bipartito no goberno, hasta un 45%. E o gasto de personal hasta 668 millones de euros. Los profesionales contratados aumentaron muchísimo también, pues 24% más que en el 2008. Se pedían incrementos, concretamente o BNG pedía incremento de 200 millones de euros para salvar a atención primaria desde 2018, levamos xa máis de 450 millóns de euros no orzamento de atención primaria. En canto á privatización, pois o Consello de Contas resalta que o gasto nos Sergas en concertos con medios alleos chegou a un 4,7% do gasto total, cando nas legislaturas previas superou o 6% e intentou facerse un acordo contra o que tanto o PSOE como o BNG votaron en contra, ou abstúvense. Eu creo que sí que se está apostando por a sanidade pública, pero sí que estamos nun momento que xa desde 1999 prevíase que isto iba a suceder. En anos previos, en os 60, salían licenciados de medicina 2.000 persoas, por exemplo. Pois despois, cos números clausos, empezaron a salir menos persoas, 300, números generales. Que pasa? Que non se fixo un estudio de previsión, efectivamente, de todas as xubilacións que iba a ter lugar a partir do 2015, que é o que está pasando. E todavía a situación vai empeorar en número de xubilacións hasta 2030. Todavía hai previsión de que nos próximos anos empeoren máis. Entonces, que se fixo dende aquí por el tema de Pontareas, concretamente? Pois eu estou convencida que me deixei a pel en conseguir que non pechase o Centro de Saúde de Pontareas, porque a xente acabou hasta o moño, podéis decir o que querades. Entonces, mejorar a organización de atención primaria? Non hai que mejorar a organización, hai que cambiar a atención primaria. A atención primaria está funcionando por un acordo de fai moitísimos anos, onde as condicións da población eran outras, non se dá a situación do envellecemento que hai hoxe, nas zonas rurais ademais hai moita dispersión e non damos abordado a toda a población. Que pasa? Médicos tenen dereito a baixa, pois sí, eso non está da miña man, conseguir que a xente este de baixa ou non. E despois, en este momento, efectivamente, hai 15 médicos en Pontareas. Entonces, eu creo que a veces lles dan a información errada. A unidade de tarde sigue funcionando, podo decir que non, pero sigue funcionando a unidade de tarde. Hai 6 médicos en unidade de tarde, 9 en unidade de mañana. Ahora mismo solamente hai 2 vacantes, unha de hace nada, un mes. Hai previsión de cubrirse estas 2 vacantes que a xente que salga en xulio, que é cando terminan os residentes. Que máis? A unidade de salud mental non pode crecer máis, porque a unidade de salud mental tivo que levantarse onde eran os antigos vestuarios do centro de saúde e non nos caben máis consultas, non hai máis consultas. De todas formas, isto é unha cousa que non depende de mí. A unidade de salud mental é de medicina especializada, de hospital, depende del hospital. Ahora está cubierta a plaza de psiquiatría e temos en activo 2 psiquiatras, un psicólogo, a enfermeira e o administrativo. Que máis cousas tengo por aquí? Antes mencionaron Covelo e Salceda. Salceda pertenece a Porriño, non pertenece a nuestro servicio de atención primaria, e Covelo é un centro de médico único, entonces non está cando libra a guardia, porque ten guardias, entonces os pacientes derivanse, son triados ali e derivanse a Pontareas. Que máis fixemos por Pontareas? Aparte de conseguir que viñesen todos estes médicos, porque ao principio a tarde estuvo pechada porque faltaban 6 médicos, efectivamente tuvimos 6 vacantes e máis, e hubo algún día que hubo un médico só traballando en Pontareas, entonces creo que a situación mellorou mucho. Tamén contratamos pediatra, pero que pasa? Que a pediatra está de baixa maternal e que eso non o podemos. E que pasa? Que a situación hoxe é que non temos sustitutos. E o que si se fai por la lista de espera é que hai un servicio de xestión a demanda sin cita, que non é urxencias. Sendo coñecedores do que está pasando, tenemos habilitados médicos todos os días para atender a xente que efectivamente se pon mala e somos sabedores, coñecedores de que non poden esperar
un mes pola cita. Moitas gracias, señora Plana. Ten a palabra o señor Ucha. Quen as coite falar pensará que o Centro de Saúde de Ponteareas funciona, ou funciona ben. É increíble, é increíble. E que a verdade é que aún se queda sin argumentos. Claro, é difícil, non? Ante tal nivel, ante querer poñerlle diante dunha realidade dramática un pouco de color. Non, Raquel, non, é un desastre. E a vosa xestión é un desastre, pero non é un desastre porque sea a túa xestión, ni a de Feijóo. É un desastre por as vosas políticas neoliberais. Eu fago unha pregunta moi clara, e non o tomes como algo persoal. É posible defender a sanidade pública tendo intereses privados na sanidade? E así estamos. Eu recomendolle o documental DEP, que é un documental bastante interesante, recomendolle ir á manifestación do 6 de abril, e recomendo tamén non desacreditar as persoas que participamos en plataformas, porque vos non entendedes que, sí, a plataforma non é un espazo partidista. Evidentemente hai persoas que están dentro da plataforma que pertencen a diferentes partidos, por suposto, faltaría máis, e que a sociedade se articula así. O que pasa é que vos só entendedes... Claro, entendes as plataformas e os movimentos veciñais para capitalizalos e para logo chegar ao poder. A esquerda, por sorte, aí sí se atopa. Porque a xente do PSOE, a xente do Bloque, a xente de Izquierda Unida, a xente do Partido Comunista, a xente de Ponteareas en Común, a xente de Podemos, a xente das esquerdas, se ponen de acordo aí. Porque é aí onde realmente nos activamos. E vos non acabáis de entender eso, por eso queredes desacreditar, porque como hai persoas aquí que pertencen a outros partidos políticos, pois entonces a plataforma é partidista. Non, a plataforma é un agente político, por suposto, deixar xa de desacreditar a política. E a verdade é que este mantra de non hai médicos, vale, e matronas tampouco hai, e psicólogas e psicólogos tampouco hai, e enfermeiros e enfermeiras tampouco hai, e psiquiatras tampouco hai, e fisios tampouco hai, e odontólogos e odontólogas tampouco hai. Claro, é que non hai nada. Non hai nada. Pero, sin embargo, está cheo de clínicas privadas por todos lados. Claro, que é difícil de entender isto. É difícil de entender, porque, claro, eu intentaba, me quedan 30 segundos, pero desde o 1986, coa Lei General de Saúde, co informe Martorell, que empezaste no 91 a privatizar a sanidade, curiosamente con CIU, curiosamente, coa burguesía catalana. Aí sí que vos poñedes de acordo, igual que vos puxestes antes de ayer, no Congreso dos Deputados e das Deputadas. Este é o problema. Non queredes falar de xestión cando o problema é política. As políticas neoliberais matan. E os intereses na sanidade privada matan. Porque nós, na sanidade privada, somos clientes e na sanidade pública somos pacientes. Metedevos eso na cabeza. Gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señora Plana, de verdade vostede está comparando o orzamento da Xunta de Galicia de hoxe en día co orzamento de fai 17 anos? De verdade? Esa é a súa defensa? Home, é lamentable. Vostede di que isto xa se prevía desde o ano 1999. Entón, que fixeron? Que fixo a Xunta de Galicia en todos estes anos? Que fixo? Non planificou. É que hai dúas formas de facer política. Apostar polo público ou apostar polo privado. E a realidade é que vendo a súa xestión, vostedes tampouco enganan a ninguén. É que aquí hai unha aposta moi forte polo mundo privado. Fala vostede de falta de profesionais. Non, profesionais hai, señora Plana. Sabe onde están? Fora. Fora por precariedade laboral ou na parte privada. Por qué? Porque gañan máis. Porque é lícito que alguén no seu traballo quera ter un salario digno e quera ter unha estabilidade. É lícito.
Vostede, señora Plana, como membro do Goberno e como concelleira de Sanidade, ten aprobado un balance da súa xestión no ano 2024. Nese balance non se di nada da atención sanitaria, nada da mellora de calidade da vida dos nosos veciños e veciñas. Animo a que, aínda ten 2 anos por diante, a ver se podemos mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, a ver se podemos facer que o PAC funcione medianamente ben, porque ese foi o seu compromiso. Vostede se comprometeu a mellorar a vida dos seus veciños e veciñas no tema da sanidade. Entón, eu creo que os compromisos están para cumplilos. Nós entendemos así a política. E mire, señora Plana, as entidades non hai que demonizalas, é dicir, é que están vostedes politizados como se ser político fose algo denostable, malo. Non, señora Plana, ser político é algo bo, é un servizo público, é un xeito de mellorar a vida das persoas. Nós así o entendemos. O Partido Socialista non está en política para facer negocio, non está para iso. Estamos para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas, e iso non é malo, señora Plana. Deixemos xa de demonizar a política, porque ser político é algo bo. Moitas gracias, señora Fernández. Gracias. Señora Fernández. Ben, señora Plana, 2 psiquiatras e unha psicóloga, a usted lle pode parecer que iso é o catálogo estándar que ten a Consellería de Sanidade para un centro, para unha unidade de saúde mental. Sí, pero o conselleiro sí que o dixo. Entonces, eu lle recordo, aínda que eso este no catálogo, é totalmente insuficiente para unha poboación de referencia, como dixen antes, de máis de 50.000 persoas. Dende logo, aquí non me parece razoable de que a unha persoa que necesita unha atención psicolóxica atendan unha vez ao ano, porque usted seguro que non iría unha vez ao ano se o necesita. Iría ao mellor unha vez ao mes e se pode permitilo, que ten recursos económicos, iría incluso unha vez a semana, si é necesario. Está claro que non é o Partido Popular quen abandeira a plataforma, sí que está formado por persoas que seguramente terán as súas ideas políticas, seguramente, pero é razoable. Pero está claro que o Partido Popular e aqueles que os apoian non os van a bandeirar. Eso que o teña claro todo o mundo. E parece mentira que con tanto que dixe usted, todos esos datos que desplegou aí e tantos recursos que está a poñer o Partido Popular na Xunta no tema da sanidade pública, pois parece mentira que as persoas teñan cada vez unha peor atención sanitaria e enriba que o perciban claramente, porque ahora todo o mundo pode decirlle que está mal atendido, que non se lle atende cando corresponde, nin ten os servicios, acceso aos servicios que precisa. Bueno, e se se deixou a pel, dice, porque a xente está hasta o moño. Me imagino que se referirá aos profesionais, claro. O Centro de Saúde de Pontareas está coñecido como Vietnam, porque a xente que lle ofrecen plazas ali sabe que va á guerra. É así, debido ao caos que se vive neste centro de saúde e que gracias a vostede non o pecha. Claro, está claro que se a Xunta de Galicia quere pechalo, entón para que vamos a facer un centro novo? A que ven eso? Unha das moitas incoherencias de desviar os fondos e de acalar os temas que non interesa mover. Non interesa mover que non hai recursos, que non se está investindo en ter recursos sanitarios, pero si interesa que teñamos un edificio, un señor edificio moi grande para que despois na sala de espera non poda estar ninguén. Ben, e despois dice que hai quenda de tarde. Non, se está facendo de vez en cando algunha quenda de tarde gracias ás prolongas, como vostedes lles chaman. Sí, eu tiña quenda de tarde e é imposible ir salvo que haxa un médico que ese día prolongue a súa xornada a unhas horas pola tarde. É así. E usted acaba de decir que hai 15 médicos en Pontareas. Pois confirmámoslo mañán. Mañán o confirmamos, vamos ao centro de saúde e miramos, asegúrenos vostede hoxe que mañán vamos a ter 15 médicos traballando aí. Non é así. Non é así. Moitas gracias, señora Fernández.
Bueno, desacreditar o ni demonizar, nada. Forma, y es más, es que creo que están en su derecho y a nivel personal es que los apoyo, es decir, creo que hay que luchar por la sanidad pública, yo también lucho, da igual, Surso, puedes reírte todo lo que te dé la gana, pero es que es verdad, es decir, yo no ataco la sanidad pública, creo que estáis equivocados en las formas, ¿vale? Y en su día, cuando Cristina, la señora Fernández estaba de alcaldesa, que se le pidió que la manifestación no fuera en el centro de salud y fue en el centro de salud. Y la proclama, ¿cuál fue? La próxima visita será con dinamita. Entonces después traes otra moción sobre lo de las agresiones a los sanitarios. A ver, ¿a qué estamos a jugar aquí? Es que es una coña. Sí, damos a la cabeza, sí, todos tal. Habláis en posesión como si estuvierais en posesión de la verdad y no, estáis dando datos que son erróneos. La tarde está abierta, están funcionando las agendas, hay médicos de tarde, me da igual. El PAC de Pontareas es una maravilla a nivel del área de Vigo. Es una maravilla. Partiros de la risa todos. Es que me encantaría que fuerais por ahí y que vieseis las alternativas que tiene. Pues así me gusta. Entonces es un PAC que funciona fenomenal, que trabaja muy bien la gente que está formada y que además es formador, tiene residentes, con lo cual tiene capacidad de formación. Entonces, vale. Respecto a lo de los privados, los médicos... Lo de la sanidad pública, a mí me da igual todo lo que digáis. O sea, yo creo que lleváis 2 años ya desfasándoos tanto conmigo que yo creo que ya está todo dicho. ¿Vale? Yo soy defensora de la sanidad pública, trabajo en la sanidad pública, me he formado en la sanidad pública y vivo para la sanidad pública y vivo de la sanidad pública. Entonces me da igual todo lo que digáis. Puedes decir sí, no, no y empezar a poner vuestra maquinaria para empezar a contar rollos, porque lo que hacéis es manipular a toda la población. Entonces hacéis que toda la gente vaya con estos rollitos que le vais metiendo en la cabeza, ¿entiendes? Y es falso. Entonces ya está bien, pero seguid a lo vuestro, que es lo que os da bien. Y la privada y los médicos. ¿Qué médicos están trabajando en la privada? ¿Qué médicos están trabajando en la privada? A ver, señora Fernández, ¿usted no era súper especialista en sanidad? Pues la gente que no tiene homologado el título de familia ni especialista. ¿Entiende? Esa gente que el Ministerio no quiere homologar, que no quiere convalidar títulos, que no quiere preparar a gente que podía estar trabajando. Y las universidades, no hay médicos porque las universidades tampoco quieren abrir el acceso a las universidades. Y no hay MIRes formados porque no se permiten aumentar las plazas en MIR. Porque en 1995 se hizo una convocatoria extraordinaria de médicos de familia y solamente entraron médicos de familia. Entonces, por favor, dejen de contar cuentos para que la gente les aplauda, porque esto es una tomadura de pelo ya por su parte. Ya está. Muchas gracias. Es una tomadura de pelo lo que estás contando. Es una tomadura de pelo. Pasamos. Pasamos. Señora Plana. Vamos. Pasamos a votación. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos a favor? ¿Votos a favor? Señor Prego, ¿vota a favor o no? Sí. ¿Y usted? ¿Votos en contra? Pasamos a... Exactamente, al receso, 15 minutos.
Reanudamos a sesión co o sexto punto o sétimo e octavo punto da orde do día en debate conxunto das mocións presentadas por Manuel Lucha, polo BNG e polo Partido Socialista de Galicia sobre igualdade. Ten a palabra o señor Ucha. Sí. Boa noite de novo a todas. Estas mocións, pois, evidentemente, tiñan que ver coa reivindicación do Día Internacional da Muller do 8 de marzo. Sorprende a retirada da orde do día do Partido Popular. Os seus motivos terán porque, nós temos certas inquedanzas, non? Si había unha moción do Partido Popular no anterior pleno que non entrou, entendo porque a retirastes. A nos preocupanos que 8 de marzo se convirta nunha data. Evidentemente, o simbólico do 8 de marzo é moi importante, pero as políticas feministas teñen que acompañar a praxe política todo o rato. Eu creo que aí onde erramos, se non asumimos isto. Non me vou a estender, sempre digo o mesmo, desgraciadamente esta organización política só ten un concelleiro e ese concelleiro é con O, e creo que tamén isto mostra e símbolo da situación que viven as nosas compañeiras. Eu o dixen varias veces e o digo outra vez, e creo que esta moción é importante visibilizalo. Eu si podo estar hoxe aquí é porque a miña compañeira asume parte dos coidados que me tocaría asumir a min. E eu creo que isto tamén é unha reflexión que temos que facer. É compatible a política institucional coas políticas feministas? Eu creo que é algo que teríamos de facer. E cando a alcaldesa, por exemplo, convoca comisións informativas, cambia de días comisións informativas, ou cando a alcaldesa coloca a súa axenda por diante de outras axendas, ou cando asumimos que hai que estar disponibles 24 horas, 365 días. Creo que é importante tamén facer esta reflexión, porque creo que a pausa tamén é unha política feminista. E aquí tivemos que ver como unha compañeira abandonou esta corporación despois de ser nai, e ver como, por exemplo, eu falo da miña realidade persoal, é moi complicado asumir os coidados e poder seguir sendo concelleiro. E, desgraciadamente, eso fai seguramente que eu dedique un pouco menos tempo que a miña compañeira a criar o meu fillo. E creo que esta reflexión hai que facela. E as políticas feministas son eso. As políticas feministas son as traballadoras do SAF. As políticas feministas son os centros de saúde. As matronas, por exemplo, son as políticas feministas. Antes non falábamos deso, non nos deu tempo, pero a situación da matrona, verdad, Raquel, como está agora mismo? Entón, eu creo que deberíamos de tomarnos en serio, porque eu creo que aí sí que estamos de acordo, Raquel, porque creo que, o demostraches desde que chegaches aquí que sí que tes unha aposta polo menos na prevención e polo menos na loita contra a violencia, pero creo que hai que dar un paso máis. E de verdade que 8M ten que servir para isto. Non me estendo máis, pero sí que, sobre todo a meus compañeros homes, creo que temos que empezar a renunciar aos espazos públicos, aos privilegios e asumir que a sociedade... A alcaldesa dice moitas veces, e non lle falta razón, non? Nos acusa de machistas, e é certo que temos moitas veces actitudes que así o son, pero vamos a visibilizalo, porque nos socializaron como homes e das dúas bancadas. E eu me recoñezo claramente aí. E creo que o primer paso, o intento de verdade, intento que a socialización de tantos anos acabe comigo e que aprendamos a vivir nunha sociedade feminista. É tremendamente complexo, pero creo que as administracións públicas non poden dubidar. Igual que digo isto, tamén digo que o Partido Popular se está equivocando cando negocia ou cando acepta acordos con Vox ou cando acepta acordos coa extrema dereita e acorda a negación das políticas feministas, como acaba de pasar en Valencia, ou como pasou no seu día en Murcia, ou como pasou en Castilla e León e en outras comunidades. Igual que digo unha cousa, digo a outra, e igual que eu fago autocrítica, me gustaría que o Partido Popular tamén a fixera. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra. Señora Fernández. Ben, pois, esta moción que evidentemente o día pasou, non nos deu tempo a tratala no seu momento, pero creo que é importante que quede reflexado aquí, porque isto se levanta acta, pois a postura de todos nós
en algo tan importante, pois acabamos de falar da sanidade que nos ia a vida anelo, pois aquí tamén, non? Desgraciadamente, no tema da igualdade tamén. Polo tanto, é moi importante que en temas tan importantes haxa un acordo unánime e unha unión e que todos rememos no mesmo sentido, porque é a única forma de avanzar. Eu o que teño que lamentar profundamente é que o 7 de marzo, que foi cando fixemos a lectura do manifesto, non? Toda a corporación, pois o partido de ACIP nin estuvo, nin se lle esperou, nin nada. E creo que é importante que a xente entenda e nos vexa unidos nalgo tan importante como a igualdade, que esperemos que algún día, pois, evidentemente, isto quede como algo histórico, esta celebración, e que podamos vivir en igualdade todas e todos xuntos. O que di o compañeiro de Pontareas en Común é ben certo, non? Que a política non é un espazo para que a muller poda desenrolar as súas funcións. E Manuel di que ele está aquí porque evidentemente ten unha compañeira que o apoia e que o suple neste momento, non? Eu teño que decir pois que eu estou aquí porque teño un compañeiro que tamén fai o mesmo, non? Precisamente, pois, se somos capaces de trasladar todo isto á sociedade, a necesidade de estar unidos, de compenetrarnos, de axudarnos, de ceder, creo que é importantísimo. E creo que a xente xoven ten que percibir todo isto porque os discursos que se están escoitando últimamente asustan. Entón, bueno, pois que é importante a unión de todos e que non mostremos fisuras neste tema. Gracias. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, eu penso que en xeral todas as que estamos aquí, ou a maior parte de nós, pensa pois, que 8 de marzo non debe ser un día de celebración, sino que debe ser un día de reivindicación dos dereitos das mulleres. Pero, bueno, non sei se o PP o pensa así ou non, me gustaría despois que alguén non lo comentara, porque, bueno, retiraron a súa moción da orde do día deste pleno, e, bueno, pasou o día, pasou a romería, aínda que eu non o vexo así. É unha situación que temos que mirala desde a perspectiva permanente, é unha situación que as mulleres tiñamos ganado eses avances sociais e políticos, incluso económicos, de liberdades nas últimas décadas, e agora estamos mirando que, bueno, pois, que hai un retroceso evidente gracias ás guerras, ás crisis, pero tamén, bueno, pois a esas remudas políticas nas institucións que fan que, bueno, que se agrave a desigualdade e cuestionen tamén a existencia incluso da violencia machista. As mulleres, por lo tanto, seguimos a ter, en termos globais, pois, peor condicións económicas. E presenciamos tamén pois, unha cuestión que para nós é vital, que é o desmantelamento dos servizos públicos, sobre todo en ámbitos que nos afecta directamente, como é a dependencia e a conciliación. A fenda salarial é evidente, as mulleres pois, atopámonos en maior número en sectores máis precarizados e peor pagados, e en cambio estamos infrarrepresentadas pois, naqueles sectores de maior nivel, con mellor salario ou incluso a nivel xerárquico, tanto nas administracións públicas como nas empresas ou incluso na política. Hai un dato que a mí me deixou bastante flipada. No 2023, por exemplo, son datos da Axencia Tributaria, os homes tiñan un salario medio anual de 25.527 euros, mentras as mulleres, o seu salario medio era de 20.840. Esta é unha diferencia enorme, 4.687 euros ao ano que as mulleres en xeral gañan en comparación cos homes.
A muller galega sigue a desempeñar pois, actividades altamente feminizadas e traballos que máis infravalorados, caracterizados sobre todo pola precariedade laboral, cunha gran desigualdade laboral, onde a xornada parcial pois, continúa a ser unha gran característica do emprego feminino, que o que fai é aumentar a desigualdade tamén nas pensións, permanecendo pois, nunha situación de feminización da pobreza e aumentando pois, a fenda que temos entre homes e mulleres. Ante a legislación actual, pois, hai innumerables dereitos e medidas que deberamos estar cumprindo na vida diaria e, en cambio, pois, as administracións públicas fan que isto non sea así. Por lo tanto, o 8 de marzo pois, tamén deberá servir para lembrar que as administracións deben actualizar esas ferramentas que garantan pois, que se cumpla todas as legislacións vixentes. E, sobre todo, deixar atrás as declaracións de intencións para concretar aquelas medidas que necesitan as mulleres para que realmente podamos avanzar decididamente nos nosos dereitos. Hoxe debatemos distintas propostas dos grupos da oposición que apoiaremos, por lo tanto, dende o BNG, pero ademais queremos propor a creación dunha valedoría da igualdade como órgano de defensa cidadán perante situacións de discriminacións por razón de xénero e, sobre todo, aquelas que se produzan no sector privado, así como tamén promover pois, vías de negociación e recomendacións que poñan fin a estas situacións de discriminación, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sancións para a promoción que garanta como garantía do cumprimento do principio de igualdade. Grazas. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Plana. Bueno, este tema xa falamos moitas veces del, efectivamente nos posicionamos pois a favor da prevención, non? E de intervenir xa desde os cativos e cativas. Por suposto que o Concello, bueno, por lo menos o Partido Popular reafirma o seu compromiso para lograr a igualdade entre homes e mulleres e non só para celebrar campañas conmemorativas en datas especiais, sino para adoptar políticas de igualdade e de prevención das desigualdades e de sensibilización da población ante esta, insisto, lacra social. En canto a valedoría da muller, bueno, da igualdade, está contemplada, no? Que adopte ese papel o valedor do pobo. Defínese un artículo que se lle asigna competencia para velar pola igualdade de trato de oportunidades entre mulleres e homes e pola erradicación da discriminación por razón de sexo, con cual eso estaría coberto. Da moción do PSOE, pois pareceme moi interesante e creo que podríamos traballar nos 3 puntos, no? O plan de corresponsables, mellorar os campamentos e posibilidades para a conciliación das familias cando non haya actividade escolar, a integración das mulleres nas actividades STEM, que comentaba antes con Ricardo por la feria que empeza mañán, si podíamos darlle un enfoque para hacer prácticas ou ensayos ou cosas que dirixan máis as nenas hasta este tipo de me perdí por leer, de ciencias, ¿no? Sacar as mulleres do rol típico que falamos sempre de cuidados, de todas estas cosas. E despois, o último punto que plantexan, que é o de os entornos digitais, que abordámoslo o día da presentación do punto violeta, creo que é unha asignatura tamén a revisar, porque ainda que aí falase dos delitos máis comuns, sí que creo que é unha fonte, é como se estivéramos a dar un paso para atrás precisamente por contidos digitais. Entonces sí que son puntos moi interesantes para traballar en eles, e creo que é a idea, non? Orientar as políticas do Concello para traballar en estas líneas. Moitas gracias, señora Plana. Señor Ucha. Pasamos a
a votación e si permite o Bloque Nacionalista Galego votar por puntos a súa moción, pois votaríamos por parte do Goberno a primeira e o segundo punto a favor, e o terceiro, como xa o sume, como explicou a Valedoría do Pobo, pois non lo votaríamos a favor. Votaríamos a favor o primeiro e o segundo se o permiten a votación por puntos. Sí. Pois entón pasamos á votación, votos a favor da moción do Pontareas en Común, abstencións, votos en contra, votos a favor da moción do Partido Socialista, votos a favor do primeiro e segundo punto da moción do BNG, votos a favor do terceiro punto da moción do BNG, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción presentada polo BNG sobre as necesidades do CEI Feliciano Barrera con respecto a profesionais e instalacións educativas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, María é unha nena matriculada no CEI Feliciano Barrera de Buláns, que está en terceiro de primaria, con tan só 8 anos, pois leva 5 cursos facendo as prácticas de educación física nun patio cuberto de xogos, porque o seu centro, de case 70 anos de antigüedade, nunca contou con este espazo específico para que María e todas as súas compañeiras e compañeiros podan realizar esta actividade física con garantía de non pasar frío, humidade ou de non sufrir raspóns nos ionllos cando caen nun solo bastante inhóspito. Cando chove, María observa como escorrega a auga pola parede do edificio onde se ancla o patio. Ese día, a nena xa sabe que fará máis frío e máis humidade que outro día calquera, e que mentres ela está na clase, outro alumnado non poderá usar o patio e, como está a chover, tampouco poderán sair fora da súa aula para xogar no recreo. Bueno, esta é unha historia que é certa, seguramente igual non é o caso de María, pode ser outro nome, ou pode ser casi 100 nomes do alumnado que ten este centro. Señores do Partido Popular consideran que é xusto que en pleno século XXI haxa crianzas que non dispoñan de gimnasio na súa escola? Pois dende o BNG consultamos cos colectivos sociais da parroquia cales eran as súas prioridades para a súa parroquia, para Buláns. Esta cuestión resultou estar considerada como prioritaria e xa fora reclamada ante a Dirección Territorial de Educación moitas veces polo centro, pola súa AMPA e tamén polo goberno anterior. Buscouse incluso unha solución a través da compra do terreo colindante que permitira construir un anexo para o gimnasio, para un almacén, vestiarios, baños, unha zona de usos múltiples, o comedor escolar, e dotar así de maiores servicios ao centro educativo que iba a salir beneficiado. A Consellería nunca cuestionou poder realizar esta actuación por motivos técnicos, pero malia que o propietario está disposto a negociar co Concello a súa venda para este fin concreto, pois a Xunta nunca atendeu a solicitude. Por outra banda, esta escola precisa tamén de outras obras como son eficiencia enerxética, accesibilidade, actualización do interior, o mesmo pois, o cambio da calefacción por un sistema máis eficaz e sostible, sendo todas elas obras maiores que son competencia clara da Xunta de Galiza. No ámbito educativo, esta escola de Buláns pois, ten un 30% de alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Son nenos e nenas nunha situación de gran vulnerabilidade que precisan pois, os apoios e reforzos que indican os seus informes médicos ou de orientación para poder seguir o ritmo das súas compañeiras e compañeiros na clase. Este é un dereito que está recollido pola Lei Estatal de Atención á Diversidade, que o Partido Popular no Goberno da Xunta está a incumplir en todo o país e que as familias este curso movilizáronse xa dende o mes de agosto. No CEI Feliciano Barrera, pois a orientadora, comparte 2 centros, sen tempo para informar nun tempo razoable os expedientes do novo alumnado e mentras non remata a valoración, pois o alumnado non pode dispoñer dos recursos que precisa neste curso.
Tamén dispón dunha especialista en pedagogía terapéutica, que comparte horario coa responsabilidade que ten na Secretaría da Escola. É unha especialista tamén de audición e linguaxe, que é compartida con outro centro do rural. Por lo tanto, é escaso, moi escaso o persoal para atender o alumnado que máis o precisa. Na Galiza, as escolas do rural están nunha situación de discriminación clara con respecto aos centros urbanos, peores instalacións e máis vellas, menos servizos para a conciliación das familias, problemas no transporte escolar e agora tamén se suma a falla de recursos educativos, sobre todo de personal educativo suficiente. Nun tempo en que a Consellería está centrada na digitalización e nas TIC, parece mentira que os centros escolares carecen do máis básico, que é profesorado en número suficiente e formado como debera para a atención de todo o alumnado. Tamén este alumnado que decía antes, o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. E María, tamén a súa nai e a súa avoa, non tiveron gimnasio pasados 70 anos, nin máis nin menos. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Ucha. Decía un profesor meu, Javier Costas, que a pedirle peras al olmo. E isto é o mesmo, porque agora soltarán un discurso, non sei que, Ricardo dirá que fan non sei canto, que arreglaron non sei cantos tellaos, e 4 ventanas, e xa está, educación de calidade, pública e demais. Evidentemente, Pontevedra en Común vai apoiar esta moción das compas do bloque, porque a situación da educación é auténtico drama. Antes de contextualizar a moción, eu simplemente animo a que todo o mundo asista mañá á feira de ensinanza que hai en Pontevedra. E bote unha ollada e vexa cantos institutos públicos hai e cantos institutos privados hai. Que faga simplemente este ejercicio. Que entre mañá no pabillón Álvaro Pino e sume. E se vai a topar unha realidade que pasa en todas as feiras de ensino. Un 70, 80, 60, 90, depende a cal vayas, de centros privados, un 20, 30, 40, 10% de centros públicos, dos cales, a gran maioría, son centros rurais ou en entornos rurais. A gran maioría. Logo, haberá excepcións. Aparecerá o Ricardo Mella ou aparecerá incluso a Granxa e demais. Pero, se non, concelleiro, faga vostede o exercicio mañá. Xa verás. Porque esta é a realidade da educación. A realidade da educación pública é esta. A realidade da educación pública é que ahora mismo está sometida a unha anomalía que se chama educación concertada. Que a educación concertada é pagar chiringuitos privados con cartos públicos. Esta educación concertada, que se creou no seu momento porque non había infraestructuras educativas. E entonces, para que todo o mundo tivera acceso universal á educación, se fixeron os concertos educativos, que deixaron de ter sentido fai moito tempo. Decía o conselleiro de Educación outro día que, claro, que hai recortes en educación porque hai unha baixada demográfica. Claro, pois é unha baixada demográfica, haberá que acabar cos concertos educativos. Blanco e en botella, verdad, a bancada do Partido Popular. Non? É unha anomalía do contrario. Bueno, pois, sin embargo, non. Os concertos siguen medrando. E a quen fai especialmente daño os concertos educativos e a privatización da educación? Pois a escola rural. A escola rural e, en particular, as nenas e os nenos con necesidades educativas específicas, que son os que máis recursos necesitan. E como ben dixeron as compañeras do Bloque Nacionalista Galego, o 30% do alumnado do Feliciano Barreira está nesta situación, pero que ademais o 40% está nunha situación de vulnerabilidade. E non dispoñen dun orientador a tempo completo, non dispoñen dunha PT, unha pedagoga terapeuta a tempo completo porque ten funcións de secretaría, e tampouco dispoñen dunha profesional de audición e linguaje porque está compartida con outro centro. Ademais de que non dispoñen do gimnasio e de todas estas infraestructuras. Se este é o problema, Ricardo, da educación. Si o problema real é este. O problema real é que hai unha dirección clara dun conselleiro que se chama Román Rodríguez que leva anos aniquilando a educación pública. Pero que aparte o dice, non se corta. Eu coincidín 2 veces esta semana co conselleiro. 2 veces. Unha nunha reunión técnica e outra nunha feira de ensino. E as 2 veces deixou claramente que vai apostar pola educación privada. O dice claramente, que non se esconde, porque noutros momentos históricos se escondían.
Pero agora non. Agora dicen claramente, non hai 8 matrículas, pum, nos cargamos a aula. Si o CRA non ten 8 matrículas, se cargan a aula. Porque entenden a educación con números. E es que a educación nunca vai ser rentable. En termos económicos. En termos sociais, hombre, evidentemente. Pero que un neno, unha nena con necesidades educativas específicas no rural, pois evidentemente ten unha dobre realidade que hai que atender, que está no rural e que ten unha necesidade educativa específica. E hai que garantir que estea preto da súa casa ou da escola, porque a escola ten eso como concepto. A escola é comunidade. E sacar o alumnado da comunidade para leválo á escola perde toda unha parte educativa que é fundamental. E que Gulans é o exemplo disto. Que Oliveira é o exemplo disto. Eu xa o dixen varias veces, temos grandísima sorte. Pero claro, eu insisto, Cristina, a tope coa enerxía, a tope con que se siga reivindicando isto, pero desgraciadamente pedirle peras ao olmo. Tío, sabes mellor que nadie. Porque nos estamos dando todo o rato contra o muro. Porque os recortes en educación son dramáticos. Dramáticos. E calquera que estea nun instituto, nun cole, nunha universidade, xa non digo nun centro de FP, o ve, claro, evidentemente. E isto, pois, é unha dinámica que levamos moito tempo. Evidentemente, pois, non sei cal vai a ser a resposta, Ricardo, pero a mí me gustaría que hubiera un contexto e que hubiera un posicionamento claro de como as políticas educativas que están en competencias, que son competencia directa da Xunta de Galicia, como se vai a facer para garantir que haya un compromiso real de garantir que non se vai a pechar ni unha sola aula en Pontareas e que se van a dotar a todas as aulas e a todos os centros dos recursos humanos e materiais e infraestructuras precisas. Eu creo que isto é fundamental, porque se cada vez que hai que reclamar medio PT máis ou media AL máis hai que facer unha movilización como fixeron as familias do CEIPAS Veigas, pois é complicado. Non pode ser esa o modelo. O modelo non pode ser ter que reunirse coa alcaldesa e co César. Non. Eso non pode ser o modelo, eso é caciqueo. Puro e duro. E estamos no 2025. Reflexionemos un poquito. Gracias, señor Ucha. Señor Pérez Prego. Bueno, moi boas noites a todas e a todos. Nada, bueno, nós evidentemente vamos a apoiar a moción, lamentablemente hai dúas partes diferenciadas, unha é a que afecta ás necesidades especiais, é certo que hai outra componente que está no rural, pero lamentablemente estas necesidades non fai moitos plenos, tuvemos que debatir sobre elas e sobre as carencias que existen en canto ao profesorado en todas estas materias e os nenos e nenas que non poden levar o mismo ritmo na educación co resto das nenas e nenos. E Gulans, evidentemente, non é unha excepción. Ao final, pertence a unha comunidade e ten o mismo problema. E xa se dixo, se acaba de dicir aquí, e o que é realmente triste en todo isto é a utilización que se fai por parte do Partido Popular no Concello, é o que é ainda máis paradóxico, que é utilizando os mecanismos da propia Xunta de Galicia. Porque nos van a contestar que van a facer un pabellón, porque xa foron a Gulans a prometelo. Por tanto, é dicir, parece que eso é unha cuestión que, bueno, que entendo que van a votar a favor, que van a votar a favor tamén das necesidades especiais, sorprenderíanos que non voten a favor desta moción e ainda por encima nos venderán pois que, hombre, eles chegaron aquí e agora van a facer un pabellón, o gallá o vexamos, evidentemente a escola o necesita, os nenos e as nenas de Gulans non teñen, como os de Oliveira, que tamén xa vive aquí, a necesidade de tamén ampliar as súas infraestructuras, non teñen porque están nunha situación peor que a situación dos colexios do casco urbano. Pero a realidade é esta, pero non só pasa coa educación, pasa basicamente con todos os servicios que afectan ao rural, donde evidentemente pois, son máis costosos moitas veces ter que desplegalos e, por lo tanto, ás veces é máis fácil destinar os recursos a outro lado. Entonces, a nós nos gustaría non só que se apoie a moción, evidentemente que o gimnasio sexa unha realidade, a escola o merece, e, sobre todo, vai a ser unha maneira de afianzar que ese centro siga sendo un centro
de referencia, un centro público de calidade que o é, e un centro que non teña que pasar polas vicisitudes que pasou no pasado, incluso tendo que facer un fronte potente na propia parroquia para defender que non se pechara no seu momento. Pero tamén nos gustaría que se atendesen as necesidades especiais, non deste colexio, senón do conxunto da comunidade educativa do noso Concello en Pontevedra, e que non se utilice esta materia tan sensible para, vamos a decirlo así, caciquear, porque sabemos que se produxeron reunións con nais que viñeron aquí de maneira particular, etc., para vender un favor cando é un dereito. E nos parece tremendamente grave que eso se utilice coa educación. Por lo tanto, pedimos ao Goberno non só que apoie esta moción, que estamos convencidos que a van a apoiar ou nos sorprenderían que non o fixesen, sino que deixasen de utilizar estes temas como unha ferramenta electoral e como unha ferramenta de compra de vontades, porque estamos xa no ano 2025 e ese non debe ser a maneira de proceder en temas tan importantes como este. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Prego. É o mismo ano 2025, cando estaba vostede en Pontevedra, que coincidimos, das cacicadas que está a falar. Sí? Entende vostede, entendo eu tamén. Non fai falta explicarlo, pero entende perfectamente vostede, verdad? Ese é o sistema caciquil, pero aí sí que o demostran, o demostran bastante ben. Señor González. Ola, boas noites. Primeiro comentarlle a Ucha que nós si temos unha aposta polo rural 100%. De feito, estamos apostando ahora mismo, sin máis, no CRAC, tanto en Gulans como en Oliveira, por servicios como aula matinal, incluso donde hai un rapaz ou dos rapaces, incluso no caso de Pías, como hai un pai que só utiliza casi 5 minutos pola mañán. Ou no caso de aula tardía, no caso de Gulans, que dispón dela, para un alumno, estamos dando servicios a todo o mundo. E no caso de Oliveira, que nos pedían axuda co servicio de comedor, e nós estamos ali apoiando e pondo un monitor que está facendo as labores da empresa que debería estar suministrando o CATIM, porque así nos lo solicitou tanto o colexio como o AMPA. Entonces, aí temos unha aposta 100%. Inda hoxe estuvemos co CRAC falando con David e nos comentaba el se é posible montar a aula tardía no CRAC porque pode haber algunha demanda para facilitar ás familias ese servicio. As alcaldesa máis eu estamos dispostos a estudiar a mellor forma para apoiar, axudar e que ese tipo de centros teña o máximo alumnado posible. O sea, o que eu podo garantir que nós temos unha aposta 100% polos centros e tamén por mantelos, porque non é só telos, é que mantelos. E iso é unha responsabilidade e un custo importante para as arcas municipales. No caso do colexio que estamos falando de Gulans, nós somos conscientes da situación en que está, pero tamén somos conscientes da situación en que vimos. Aí non se fixo nada. Estamos reparando cousas que tiña que estar feitas. Tellados, interiores, a zona de xogo dos rapaces, tellados que estuveron ali, según a directora, 6 ou 7 empresas e non fixeron nada. Claro, mandamos unha empresa, o que non se fixo durante 8 anos, fixo unha empresa ali en 2 semanas, etc. O que sí podemos decir do xinasio que nós estamos traballando, como lle explicamos tamén no caso de Oliveira, neste caso co xefe territorial. En este caso queremos levar o xinasio, facelo na parte de abaixo, onde está a igrexa que hai como un torreiro. Xa se comentou ao equipo directivo máis aos pais, nunha reunión que se tuvo con eles. Estamos pendentes ahora mismo simplemente de firmar un acordo ca Xunta de Galicia por o terreno, que unha parte creo que era municipal, pero bueno, aí mellor miña compañeira Silvia pode explicarlo mellor, para pola disposición deles firmar un acordo para levar a cabo isto. Tamén lle digo sinceramente, isto non é cuestión de 6 meses ou un ano, eu quero ser tamén sincero, pero o que si lle podo garantir que iso xa está posto en marcha, xa está falado, está pendente que veña ao equipo de redactor para empezar co proxecto
e temos pendiente de firmar o acordo coa Consellería. O noso compromiso é intentar que estes centros con estas necesidades estén ao par dos centros que están no centro urbano e teñan as mesmas comodidades que poden ter aquí no centro do pueblo. Nada máis. Moitas gracias, señor González. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, creo que ninguén neste salón de plenos estará en contra da construción dese gimnasio no Torreiro, máis ben no aparcamento, no aparcamento por debaixo do Torreiro de Gulás. Ben, pero eu creo que isto non se debe confundir un pabillón ou unha instalación deportiva que vai utilizar na parroquia con un gimnasio, un espacio específico para o gimnasio, para realizar a práctica de educación física dentro de un centro escolar, que é onde debe estar. Eu estou segura que a dirección do centro tamén vai estar encantada de utilizar puntualmente esas instalacións para facer competicións ou xogos ou calquera actividade que seguramente lle ven moi ben, porque é un centro que non dispón, como ben saben, de ningún espacio, de moito espacio físico, non? Pero vostedes, sobre todo usted, señor González, imagínese por un momento o que suporía utilizar ese espacio como gimnasio para o alumnado. Imagínese as veces que terían que ir os profesores de educación física ir e vir con distintos grupos. O tempo que perden do escaso horario, que son normalmente 50 minutos de clase. Cando chove, o que supón percorrer atravesando o vial, percorrer esos 100 ou 150 metros hasta chegar á instalación cos pés mollados, ter que cambiarse de calzado, incluso de roupa, se se mollan. Bueno, eu creo que non procede. Incluso, bueno, pensen en isto que eu lle acabo de decir, superpoñendo que son co alumnado máis cativo, que fan psicomotricidade, os de 3, 4 ou 5 anos. Eu creo que eso é totalmente inviable e habería que ver se a Xunta de Galiza autoriza esa situación a través da Consellería de Educación. Eu que solamente lle digo que quero miralo. Nos, desde logo, temos claro que os centros do rural están nunha discriminación clara que se debe evitar. Ese centro encima non solamente ten carencia dese espacio en concreto, que, como decía, leva 70 anos en esa situación, non solamente iso, sino que lle faltan uns recursos educativos que ora a Xunta non está por permitilo. Así que nos pedimos exixir a Xunta completar o horario semanal da orientadora e da especialista en audición e linguaxe, construir ese gimnasio dentro do centro, realizar as obras de eficiencia enerxética e a remuda do sistema de calefacción e planificar a actualización interior do edificio principal, dotando a súa vez de accesibilidade. E pídolle ao Goberno, ademais, que enfronte os problemas do ensino en Pontareas, co mantemento famoso, busque as facturas que hai en esos 8 anos que estuvemos gobernando, porque igual atopan moitísimas. Que asuma as súas competencias, que é certo, pero tamén que sexa valente para reclamar o que lle corresponde á Xunta de Galicia, que eso moitas veces esquece. Señor Ucha, ten a palabra. Sí, creo que aquí é importante, bueno, dixo o compañero do PSOE, non? Separar con estas dúas cousas, non? As cousas menores, vamos a chamarlle, que son o mantemento, que a día pois ten que facer o Concello, que faltaría máis, Ricardo. Entendo que vos, bueno, que consideres que é necesario decir que se arreglan cousas e demais, pero é como se decimos, que abrimos a porta do Concello todos os días. Ou collemos o teléfono. Son cousas que se dan por feitas, non? Bueno, se presupoñe que se teñen que dar por feitas. Pero eso é como, vamos a decir, a pintura, pero que logo está toda a maquinaria do sistema educativo. E claro, vostede falou do xefe territorial. Eu non sei se coñece a trayectoria deste señor. E logo me decides que é o doutrino. Este señor tachou a Pedro Sánchez de nazi en un aula de cuarto da ESO. E que vivíamos unha dictadura. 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 E que vivíamos unha dict
Este señor é o xefe territorial actual. Vivimos nunha ditadura. Vivimos nunha ditadura e temos un gobernante nazi. A parte o dixo sin tapujos, diante de compañeiras de outras organizacións políticas. Dicir, claro, e este señor está, que non o coñeza, o utilizan todos os gobernos do Partido Popular para, o que ben decía o compa do PSOE, caciquear. Que é unha palabra que molesta un pouco, pero utilizan todo o rato este recurso de reúnete con nosotros en privado, así paramos a movilización colectiva e repartimos un pouco de migajas. E entón este señor va colocando piezas. Os que xa o coñecemos, e como xa coñecemos as artimañas, sabemos que non funciona. Sabes que pasa? Que está xo aquí é a educación dos nenos e das nenas. E vostede non responde de se hai unha garantía de que non se van a pechar aulas con menos de 8 alumnos ou 8 alumnas. Ou se van a garantir todas as horas de apoio educativo cando sexan necesarias. Eu creo que isto é importante. O Conselleiro de Educación ten que decir claramente cal é o posicionamento político. Se isto non se cumple, cal va a ser o posicionamento do Concello? Porque o curso 25-26 xa se está planificando hoxe. Os cupos se van a pedir dentro de 4 días. O nivel de profesionais se van a pedir dentro de 4 días. E eu creo que é importante garantir estes dereitos. Porque se non volvemos ao de sempre. En setembro haberá que facer reivindicacións, movilizacións para garantir medio PT por ali, medio L por ali. E vivimos así nunha roda permanente. Todo o rato temos que estar e este señor o que fai é eso. Non, reúnete comigo en privado. Comigo e con a alcaldesa. Non, ya te conseguimos aí, te movemos media ficha e tal e... Claro, este é a política do Partido Popular. É eso ou non é cacique ou non é? Dá resposta a eso, Ricardo. Dá resposta a como se está planificando o curso 25-26 en materia de apoio educativo. Explíquenos se hai algún compromiso de que non se van a pechar aulas e se hai compromiso de que va a haber todos os recursos para os nenos e as nenas con necesidades educativas específicas. Moitas gracias. Señor Pérez. Nada, moi breve, quero dicir, solo clarificar, vostede sabe que eu estuve nunha xuntanza que nos solicitou unha plataforma e vostede sabe a donde acudiu cunha persoa particular que nin tan siquiera convocou a ninguna AMPA, nin convocou a nada para venderlle un PT que ao final quedou en medio, todo hai que dicirlo, e iso o que aconteceu. Pero que acabamos de ver fai nada, fai 5 minutos nun pleno. Si ao que lle pedíamos para a plataforma da sanidade pública fose contra un goberno socialista, ustedes hubieran apoiado a moción íntegramente. Reparto na feira, coche na megafonía, publicidade, pago de autobús e todo, porque o fixeron coa Nacional 120. Non se enganen. E nós votamos a favor. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Esa é a gran diferencia. Todo que vaya contra o Partido Popular e a Xunta de Galicia, vostedes van a estar en contra, aunque vaya en contra das veciñas e os veciños de Pontareas. Fíjese o que lle digo. E a diferencia é que nós, aunque vaya en contra dos posicionamentos do noso partido, si é para os veciños e veciñas de Pontareas, vamos a estar aí. E hai dúas maneiras de entender como defendemos as nosas veciñas e os nosos veciños. Vostedes van a sempre antepor os intereses do seu partido por encima dos intereses das veciñas e veciñas de Pontareas. E logo van a utilizar as armas do seu partido a través da Xunta de Galicia para atraer e nós, mire, hasta estamos de acordo. Todo que sea bo para Pontareas, benvido sexa. Pero, precisamente, Concho, parece que cando gobernamos aquí durante 8 anos todo eran atrancos nos proxectos coa Xunta de Galicia e parece que agora é autopistas, o sea, como ben se decía antes, hasta os propios procesos administrativos nos los cogemos con pinzas dependendo en que institución sea para que os proxectos sean adiante. Bueno, pois esa é a realidade do que acontece coa política do Partido Popular en Pontareas, en Galicia, no Estado, etc. E esa é a diferencia que hai entre vostedes e nos. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Vou a respostar neste momento, porque senón despois o mellor esquézome. Sí. Si recordan, cando falamos da Plataforma Nacional 120, dixemos todos que política cero, verdad que sí? Ni PSOE, ni Partido Popular, ni ningún tipo de partido. Sí? Pois iso é a gran diferencia. Sabe que por que non lle pregunta ao Partido Socialista
que lle representa na Diputación de Pontevedra que votou con respecto a Nacional 120? Seguro que se lle sorprende, pero pregúntelle. E aí, despois, veña aquí e rectifique. A ver que fai o Partido Socialista. Señor González, ten a palabra. Contestarlle a Manuel que eu xa fun claro na contestación. Nos estamos apostando 100%. Seguiremos apostando. O que dices de dar por feito que é o tema das obras, que é algo, unha minucia, pois, hombre, non vexo unha minucia, porque se fora dar por feito, daríamos por feito que o día que chegamos aquí estarían as instalacións decentes, e con mantemento decente e adecuado. Usted sabe perfectamente que non era verdad. Usted está indo a consellos escolares igual que vou eu, estamos vendo a realidade. Estamos facendo moitas cousas que se viñen moi atrás. Unha cousa simple xa simplemente limpiar canalóns dos centros, que están nos pregos que as empresas de limpieza teñen. Están sin limpiar. Bueno, estaban sin limpiar. Hasta que chegamos nos. Están as fotos e están os propios directores dos centros reclamaban ese tipo de servicio. Hoxe en día estás levando a cabo. Entonces, non son minucias o que eu estou dicindo. E despois, o que me dice a señora Cristina con respecto ás facturas que están aí para mirar, as facturas poden estar, pero os traballos deixan moito que desear, sinceramente. Pero, bueno, é igual. Nós temos a responsabilidade e estamos facendo o traballo ben, estamos cambiando maquinaria onde hai que cambiarla por calefaccións. Non pomos un radiador, estamos pondo bombas de calor, estamos reparando tellados, non, estamos cambiando tellados, asumindo costes importantes. Non facemos chapuzas, como pasaba nos tellados, como as instalacións eléctricas que estaban por aí, que hubo que modificar completas nos crack. Aí sí están as facturas e están as empresas que poden atestiguar o traballo que estaba feito e o que está hoxe. Reafirmamos que nós seguimos apostando por estes dous pabellóns que queremos traer a Pontareas. Este último temos pendiente o convenio firmalo. O terreno que dice a señora Cristina, sabemos que é un centro que non ten para onde crecer, salvo que non se meta na carretera. Na parte traseira ten un valado ali que debe ter, non sei, pero igual 8 metros. E ese terreno que dice, polo que dicen, non se pode edificar ou non se pode construir ese centro aí. Eu non son experto, pero é o que me dicen. Nada máis. Ben, aquí se trata de dereitos. Dicen que non era unha cuestión política o da Nacional 120, sí. É todo cuestión política. Calquer decisión que se toma para mellorar a vida das persoas ou para presudicala, que tamén hai partidos políticos nas institucións que presudican claramente a poboación, bueno, pois todo eso son medidas políticas. Medidas políticas. Por iso é tan importante valorar a quen se vota cada vez que hai eleccións, porque son as persoas que nos van a representar e a mellorar ou a presudicar as nosas vidas. E isto vai de dereitos, perdón, eu non a molestei a usted para nada, non sei por que se ponga así, tan alterada. Bueno, isto vai de dereitos, dos dereitos que teñen as nenas e os nenos do rural. Vale, e entonces non sei a quen defenden vostedes. Vostedes defenden a seu partido que goberna na Xunta de Galicia, en vez de estar postos aquí de cara e enfrentando as necesidades que teñen os rapaces nas nosas escolas. Eso que deberían estar facendo, pero se ve que non, que se poñen de perfil e miran cara a outro lado. Entonces, que diferencia vai haber con un gimnasio dentro das instalacións do centro a telo fora a 150 metros? Pois yo poden decir a calquer familia que teña que decidir, vou a ir aí que teño que levar o meu neno a mollarse ao gimnasio que queda a 200 metros ou vou non levar a un centro educativo que ten todos os servicios que eu necesito. Pois o rural galego que necesita son servizos para que haya asentamento poboacional. Si resulta que lle quitamos os servicios educativos, porque cando teñen menos de 8 nenos non aula, pechamos o centro e xa nos encargamos de non darlle servicios para que en algún momento se poda pechar. Si non temos un transporte público aceitado, si non temos unha sanidade pública que nos defende e que nos atenda ben.
Se non temos servicios de conciliación que nos sean fundamentais, sobre todo as mulleres, como antes falamos na outra moción, bueno, pois ao final a xente que vai a decir, me teño que ir a vivir a unha parroquia que non ten servicios ningúns, que non teño casi esta parada de autobús, pero non teño ni líneas ni frecuencias. Pois non, pois eso é o que ten que facer un concello, en vez de estar pagándolle constantemente cos recursos dos veciños servicios que deben estar atendidos pola Consellería. Ustedes poden gastar todos os orzamentos que teña este Concello, pero terán que explicarlle aos veciños por que en vez de atender o saneamento, o abastecemento de agua ou outros servicios que son propios do Concello, pois están a pagarlle cousas que debería atender a Consellería, porque todo eso que falaba o señor González é cuestións concretas da Consellería de Educación. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto día, que é a moción presentada polo Partido Socialista sobre as agresións aos profesionais sanitarios. Ten a palabra a señora Fernández. Bueno, boa noite de novo. Quero dicir, esta é unha moción que, como ben está explicada, ao final unha das consecuencias que provoca o deterioro do sistema público de saúde, pois ao final tamén recae sobre os propios profesionais. Os propios profesionais que levan xa meses denunciando o incremento incluso de agresións, de insultos e incluso, como dicía, de agresións físicas que sufren no seu propio centro de traballo. Por que está acontecendo isto? Porque a pesar de decir que todo parece que vai relativamente ben, ou que o clima que se está xerando en torno á sanidade pública é porque estamos permanentemente desde o grupo da oposición falando mal da sanidade pública, igual hasta se nos vai acabar botando a culpa de que as agresións son culpa do noso discurso, e non é culpa de que os pacientes teñan que sufrir longas listas de agarda, que teñan un sistema público cada vez máis deteriorado, e con isto eu, para nada, e máis lonxe da realidade, este xustificando ningún tipo de agresión. E máis, condenamos calquer tipo de agresión que se produzca hacia calquer profesional da sanidade pública, neste caso, que é o que estamos do que estamos a falar. Pero esta é a realidade na cal nos encontramos e que entendemos que a Xunta de Galicia, que ten as competencias en materia de sanidade, debe abordarlas desde todos os puntos de vista. Debe abordarlas desde a implementación de máis seguridade para os profesionais que desempeñan o seu labor, pero pasa por atacar o problema de raíz, que é mellorar a atención sanitaria, tanto na atención primaria como nos centros de urxencias, que é onde realmente se está provocando este tipo de situacións as cales os profesionais levan denunciando e demandando desde fai moitos meses que se actúe, e a Xunta de Galicia non acaba de actuar. Por todo elo, os acordos están na moción, onde instamos a Xunta de Galicia a que revise os protocolos de seguridade, tanto en atención primaria como en atención hospitalaria, con especial atención neste caso ao servizo de urxencias, para que o persoal poida realizar o seu labor sen que exercean violencia física nin verbal sobre eles. Instar a Xunta de Galicia a incrementar os efectivos de persoal, principalmente nos servizos de urxencias, primaria e hospitalaria, para evitar demoras na atención e desta forma diminuir as agresións ao persoal sanitario. E instar a Xunta de Galicia a incrementar as camas na área sanitaria de Vigo para que non se produzcan colapsos nas urxencias e desta forma evitar tamén potenciais agresións do persoal sanitario. Non nos podemos permitir que un sistema tan tensionado, un sistema tan deficitario, que ao final as persoas que realmente nos coidan sean agredidas e que sexan, de alguma maneira, vilipendiadas no seu posto de traballo. Por lo tanto, instamos a que o conxunto da corporación apoie esta moción e que a Xunta de Galicia, dunha vez por todas, tamén lle dé resposta a estes sanitarios nesta situación que teñen que vivir día a día nos seus postos de traballo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor Uch.
Está aburrida a bancada da dereita. Estou aí facendo gestos porque chegan a hora xa que se desconectan. Silvia, decías antes, mentras falaba Cristina, que non se pode, non se pode. Que é o que non se pode? Claro, creo que falabas de que non se pode escoller centro, non? Claro. Ah, non. Que exactamente? Digo porque, claro, é bastante incómodo que Vale, pois sí, no, porque é bastante incómodo que mentras se fala, pois hai ese cuchicheo e tal, porque logo uno sabe exactamente no debate no que está e tal. Sobre isto, pois claro, evidentemente, pois nos vamos a apoiar esta moción que mostra, evidentemente, do colapso do sistema sanitario, sin justificar, pero claro, que antes, curiosamente, a concelleira de Saúde, que coincide coa directora coordinadora do Centro de Saúde, falaba de que a culpa das agresións, ou intuía ou deixaba caer que a culpa era das plataformas que decían que a próxima visita será con dinamita. Home, é unha metáfora, Unha metáfora. Claro, non, digo, por si acaso. É que na loita de movilización na rúa e tal se utilizan así como eslóganes, a veces, claro, que son un pouco... Bueno, entonces se utiliza hipérbole, claro. Entón, pero non é responsabilidade das plataformas que haya agresións aos sanitarios. A responsabilidade seguramente teña moito máis que ver co que os pacientes e as pacientes estamos desesperadas e hai unhas persoas que non entenderon que vivimos todavía pois nunha sociedade civilizada. E nesa sociedade civilizada hai que condenar esas agresións. Vale? Se ríe el señor Francisco Jesús que de sanidade sabe bastante. De sanidade e de electricidade, sabes? Claro, de sanidade e de electricidade, de ambas cousas. De ambas cousas. Pero cando falamos deso, él nunca responde. Él nunca responde. Ah, claro. Nos pode contar vostede o cargo que ten de humanización, que ten algo que ver con isto, digo eu. Ten algo que ver. Claro, vosotros vos resulta gracioso, porque claro, o señor Francisco Jesús é un político de moqueta. Que él se cree máis listo co resto. Porque claro, nesa carreira que el ten como sanitario e electricista, pois sempre tuvo as cousas moi fáciles. E ese é o problema. A que, Silvia? A que personas? En que sentido? Contanos. A ver. Estamos xa chegando ao final, prácticamente. Eu pois pido que garden silencio. Bueno, Silvia non quere coller o micro. Claro, que este é o problema, que cando hai un deterioro da sanidade e utilizamos esas plataformas para, en lugar de atacar ou de crear protocolos eficaces que combatan este tipo de discursos, claro, que o nivel de mala educación é insoportable, tío. Oxe, polo menos, non nos insultastes. Polo menos é un primer paso, que non me chamastes parvo, oye, eu agradezo, sabes? Claro, pobrinho. Imagínate se fora ao revés, alcaldesa. Se fora ao revés, o que teria sucedido. Eu, a verdade que o esforzo que facemos, as forzas de oposición, o esforzo que facemos por presentar aquí propostas, por estudialas, por analizalas, cada quen nos seus órganos internos, debatilas, discutilas, para logo isto, a verdade é que a un lle quitan as ganas, todo hai que decilo, pero bueno, entendo que é o papel que nos toca. Todo nos apoia o persoal sanitario que sufre moitas veces na pel e sobre todo ese persoal sanitario moitas veces esquecido, que son as que poñen a cara principalmente, que é o persoal da administración, que está todo o rato na primeira liña de batalla, porque cando se pensa en agresións, moitas veces tamén só pensamos en médicos e médicas, que por suposto que tamén, no? Pero as agresións, sobre todo verbais, que sofren as administrativas, que maioritariamente son mulleres, é escandaloso. E nada, pues, seguimos así, aos concelleiros lle fai moita gracia e nada, pois pouco máis hai que decir, que a palabra esta é insoportable. É insoportable. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, porque
Hai que preguntarse por que hai en este momento tantas agresións, 30 agresións no último ano ao persoal sanitario, cando era o persoal que estaba coidando da nosa saúde, cando nas épocas de pandemia a xente salía aos balcóns e lle aplaudía, non? Ahora de repente son agredidos no seu posto de traballo. Eu creo que por eso hai que mirar que hai detrás de todo isto para que se dé esta situación tan anómala. Porque unha persoa doente que precisa máis que nunca unha atención urxente por parte do seu médico ou médica de cabeceira termina agredíndoa. E porque dende a Xunta tan só pretenden tomar medidas de seguridade. Están salindo últimamente, estas últimas semanas en prensa, constantemente que están facendo un plan de actuacións para medidas de seguridade. Eu creo que hai que ir un pouco máis alá e aínda que está claro que non é disculpable e hai que dicilo alto e claro de que eso non se pode consentir, pero seguro que se atopamos a causa, se analizan toda a situación que hai sanitaria en este momento, conseguiremos atopar a causa e incluso dar a pé a que podamos entender o que está acontecendo e incluso a solventalo. Levamos anos de recortes na sanidade pública, falta de camas nos hospitais, falta de ambulancias, unhas listaxes de agarda enormes, como xa dixemos na outra moción, anos para que nos den unha cita para probas ou para intervencións cirúrxicas, doentes que non teñen asignación de médico de familia, non conseguimos siquera unha cita para o noso médico de cabeceira nun plazo razonable. Así que o que está acontecendo é que hai unha falta importante de personal sanitario. Onde máis se agrava, na atención primaria e nas urxencias, evidentemente, centros de saúde e consultorios do rural pechados e cos cadros de personal moi diezmados. Si lembramos aquí, en Pontareas, hubo un momento en que de 15 facultativos, só estaban atendendo 5 ou 6 médicos de familia. Os PACs adoecen tamén de persoal suficiente, están atendendo precisamente a todas aquelas persoas que non están sendo atendidas como debe ser puntualmente no seu médico de cabeceira. Que pasa cando nunha plantilla, como decía antes, de 15 médicos só atopamos 6? Que os cupos se reparten, os médicos están saturados, mingua tamén os recursos e o tempo para dedicarlle a cada persoa que vai a atenderse e, dende logo, as persoas sanitarias teñen medo de cometer erros e, sobre todo, de non chegar a tempo a facer as probas para detectar, ao mellor, algunha patoloxía urxente, por exemplo. Con esta situación, como poden estar anímicamente todas as persoas doentes que sofren esta falta de recursos a diario, tanto de personal médico como sanitario? Seguramente haberá circunstancias en que, ante a gravidade da situación e do que lles acontece nos centros de saúde ou en urxencias ou mesmo en hospitais, estarán casi desesperados. En este caso podemos lembrar o caso de Lola Covelo. Lola Covelo, a nosa compañeira de corporación na legislatura anterior, lle pasou exactamente eso. O sea, despois de atoparse mal durante moitísimo tempo, acudía a súa médica de cabeceira, cada vez atendía unha persoa diferente. Cando por fin conseguiu que lle mandaran a facer as probas que realmente eran vitais para ela, as citas se alongaban e tuvo que ir a... ¿Por qué dice que no? Non sei por que me está dicindo que non. Porque o que digo é tal cual. Ao final tuvo que ir á privada para facerse as probas e cando chegou coas probas ao seu centro de saúde, a súa médica de cabeceira, o que lle xestionou foi a consulta para o especialista en oncoloxía, onde lle dixeron, á vista de todas as probas, de que lle daban 8 meses de vida. Esa é a pura realidade, por moito que vostedes o queran ocultar. Ela someteuse a moitísimos procedementos de quimioterapia moi distintos e tuvo que acudir á prensa porque, precisamente, tanto ela como a moitas outras persoas que estaban na mesma situación, non había personal suficiente
como para colocar, como para pôr os tratamentos a todos eles. E non solamente deu voz a outras persoas que estaban na mesma situación, sino que deu voz tamén ás persoas que traballaban, as enfermeiras, enfermeiros que traballaban no Hospital de Día de Oncología e que estaban desesperados porque non podían, non eran capaces de porlle o tratamento a todos. E gracias a eso, ao traballo que fixo Lola nunha situación moi desesperada e na súa fase final, bueno, pois conseguiu que eses efectivos no Hospital de Día se reforzasen. Entonces, outra xente que non ten eses recursos, que non pode optar á prensa ou televisión, que ten que facer? Bueno, pois estará máis desesperada todavía. E ante as declaracións do Conselleiro de Sanidade, pois que xa o dixo ben claro, nas súas declaracións dice que é falso que as nosas maiores teñan dificultades coas aplicacións dos Sergas, a saúde está sobrevalorada e parecese máis a súa definición a un orgasmo, que hai que ter ben postos para dicir iso, e hai que priorizar cirurxías, porque algunhas como as cataratas, a ver, como van a ser urxentes? Se a persona le pouco, pois será urxente outra patoloxía. Así que, bueno, como dicen antes, non debemos desculpar esas accións, pero é responsabilidade completa da Xunta de Galicia a través da Consellería de Sanidade de dotar dos medios necesarios para resolver esta situación. Gracias. Señora Plana. Estou abrumada. Flipo. Non teño palabras con esta moción. Estou sobrepasada totalmente. Pero bueno, por certo, a parte da violencia física, a violencia psicolóxica inclúen na moción. Vale. Mi obligación, bueno, hai unha cousa que xa non vou entrar en elo, que é falar dun tema como dunha paciente que ha fallecido. O sea, vai en contra meus principios. O día que fale dun falecido, entonces é mellor que corro fonendo. Me parece que non é el sitio, non son quienes, me parece unha pasada. Eso ya me parece unha pasada. Por outra parte, a lo mejor, entre todo esto de los protocolos, bueno, estuve consultando el número de camas, estamos dentro de las ratios, el número de profesionales en los servicios de urgencia, estamos dentro de las ratios. ¿Que podemos aumentar? Sí, y también podemos, efectivamente, hacer muchas cosas, pero estamos dentro de los ratios. Y en cuanto a los protocolos de seguridad, ¿por qué y ahora? Porque no están ayudando. Lo que están haciendo es decir, yo estoy a favor de la plataforma, totalmente, tienen su derecho, tienen que protestar, las cosas no están bien y hay que conseguirlas, por supuesto, pero tienen que tener muy claro cuál es el mensaje que transmite y dónde se transmite ese mensaje. No se puede ir a provocar, ni se puede ir a comerle la moral a la persona que está intentando hacer su trabajo y sacar las cosas adelante. Y yo creo que es lo que están confundiendo. Y a lo mejor también teníamos que hacer todos, ¿sabes? Así como una interiorización y una tal, y hacer una lectura y pensar en un autoanálisis y pensar en la educación social. A lo mejor todos tenemos un poquito de culpa en todo lo que está pasando, tanto los sanitarios como los no sanitarios, por muchísimos campos. Y yo creo que ya aquí se están diciendo una serie de cosas que creo que prefiero pensar que es por desconocimiento total y absoluto de la materia y no sé, no me voy ni a dar por ofendida, porque hay cosas que se están planteando, que si lo de las camas, que si lo de las operaciones, que si no se hacen tratamientos. Son palabras, lo que están diciendo son auténticas barbaridades. Señora Fernández, pues si cree que efectivamente se produce eso, vaya usted al juzgado, porque estamos hablando de una cosa muy seria. Por supuesto, es que si verdaderamente cree eso, por favor, por supuestísimo. Porque si no es un escándalo, por los protocolos de seguridad, en lo que nos incumbe a nosotros aquí en Pontareas, efectivamente el protocolo de seguridad funciona, lo que pasa es que no podemos poner a cuerpos de seguridad en la puerta, porque se supone que los centros de salud, igual que los hospitales, la Cruz Roja, todo esto, son cuerpos como neutrales a todas las cosas. No vamos a politizar el centro de salud por más que se empeñen, no va a entrar la política dentro del centro de salud. Fijo, no. Salgo yo antes de la política, por supuestísimo, pero dentro del centro de salud no hay política, no se politiza, no pueden decir lo que les dé la gana.
Eso se organiza en otras cosas. El Concello no tiene competencia dentro del centro de salud. Las explicaciones que tenemos que dar se las tenemos que dar a nuestros superiores y se las dan, y no van a venir ustedes ahora aquí a decirnos a quién le tenemos que dar explicaciones o no. No van por ahí los tiros. Y en cuanto a los protocolos, efectivamente están funcionando, y que sepan que están ahora considerados en el artículo 550 del Código Penal las multas económicas, las penas de prisión y los antecedentes penales, y en el ámbito administrativo multas económicas de 3.000 a 30.000 euros. Y luego, aparte, eso, los protocolos internos de agresión en el Sergas. Entonces, nada, sigan transmitiendo malos mensajes a la población y luego los dejan indefensos, sin que nadie los guíe, y la gente se pone nerviosa, obviamente. Y nunca he visto a un enfermo, no a un paciente o a un usuario, a una persona enferma agredir a nadie. Nunca. Y llevo muchísimos años trabajando, ¿eh? Buenas noches. Buenas noches. Yo no tenía que intervenir hoy aquí, pero ya no es el primer pleno, ya creo que ni el segundo ni el tercero que estoy escuchando lo mismo. Y hasta me pone nerviosa este tema de conversación, porque a mí me toca de lleno, y me tocó familiarmente varias veces y ahora en persona. Y creo que no hay nada más duro, pero más duro, que estar pasando ya no solo por un proceso oncológico, sino los momentos iniciales de un proceso oncológico. Y me quiero dirigir a las personas que en este momento le acaban de diagnosticar un cáncer, o que tienen un familiar directo, un hijo, un padre, un hermano, que eso es súper angustioso, ya no están en primera persona, si no están en persona de acompañante, que estén escuchando, de verdad que estén escuchando, que vas a un centro de día al hospital y que no te ponen el tratamiento. Porque eso no, Miguel, eso es mentira. Eso es mentira, porque sí, a mí me pasó y no es así. Estáis contando una verdad transgiversada. Y no es así. Tú vas el día que te toca, te hacen la analítica, si estás en condiciones de ponerte el tratamiento, te atiende la oncóloga y te dice, o el oncólogo, y te dice, estás apto para el tratamiento. No hay hueco hoy, vas mañana. Yo, como siempre tuve transporte y nunca tuve problema, siempre fui la primera que fui el día siguiente. Ahora, me consta, porque tengo una prima directa que no tenía transporte y vivía muy lejos, y siempre le hicieron hueco en el día. Entonces, una persona que está pasando por esto, le acaban de detectar un cáncer y escucha de que en el Álvaro Cunqueiro, que es uno de los mejores hospitales en oncología, te vas sin el tratamiento, y esa persona se hunde. Y no solo se hunde, es que después el tratamiento, que es durísimo, a ver cómo lo lleva. Que se va a una privada a buscar una solución porque escucha a los políticos del Concello decir que te vas para casa sin tratamiento. Tú imagínate que escuchan eso. ¿Qué hacen? Siguen en el Cunqueiro. Esa persona se vuelve loca. Se vuelve loca, ya no se fía, ya dice, ¿a dónde voy? Me tengo que ir a otro lado. Me voy a Pamplona, me voy a Madrid, ¿a dónde me voy? Porque aquí me muero. Es una enfermedad que te mueres. Si no te ponen un tratamiento, te mueres. Entonces, decir eso es muy duro. Es muy duro, y sobre todo porque me acabáis de poner cara de que no es verdad, y no es verdad lo que estáis diciendo, porque es mentira, porque yo lo viví, y lo viví en la misma época que Lola, porque fui al tratamiento en la misma época de Lola. Y el centro de día funcionaba de las mil maravillas. Es que yo no tengo ni una queja de ahí. Tenías cualquier problema, no podías ir el día siguiente. Es que a mí nunca me pasó de decirme, está saturado hoy, porque gracias a Dios la mayoría pasasteis en la analítica, entonces sois muchos para poner tratamiento, puedes venir al día siguiente. Yo venía al día siguiente porque yo me lo podía permitir. Y me pagaban el transporte, por cierto. Pero yo me lo podía permitir. Ahora, me consta gente, como una prima directa, que por desgracia también está fallecida, no se lo podía permitir y en el día se lo ponían. Entonces, creo que tienen mucho cuidado con estas cosas que se dicen. Porque esto es muy complicado para esta gente y puede ser un antes y un después a la hora de ponerse el tratamiento. Yo tuve compañeras poniendo el tratamiento que no lo aguantaban porque psicológicamente no estaban fuertes. Entonces, escuchar esto pone nervioso a la familia directa y a las pacientes.
Entonces, yo solo pido que, por favor, que cuando os dirigéis a Lola, que me parece bien, que es una persona que yo tuve momentos con ella durante la enfermedad y que es muy duro lo que pasó, pero creo que hay que tener un poco que cuidar con las cosas que se transmiten. Y gracias por dejarme intervenir. Muchas gracias, señora Bautista. En la palabra, señor Pérez Prego. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, nosa moción falaba das agresións, non falaba de outras cuestións engadidas. Creo que das agresións é algo que non podemos negar, está aí, e que evidentemente a nós o que nos gustaría que se fose a raíz do problema, e a raíz do problema, e evidentemente a situación da sanidade non é que o digamos nós, porque o digamos nós, é que, quer dizer, as agresións se producen sí ou non, están denunciando os profesionais, non estamos denunciando nós nos facemos eco do que os profesionais transmiten para que se lle poña unha solución. Non nos estamos inventando de que ha incrementado o número de agresións nos últimos meses, non é unha invención nosa. E creo que, conforme eu podo entender, e entendo que todos temos, os que temos unha responsabilidade pública, moitas veces temos que medir o que decimos, e eu comparto, que ás veces hai que medir o que se dice, que non todo vale. E eu, personalmente, son desa forma de entender a política, como outras cuestións, porque creo que ao final somos persoas que chegamos a moita xente. E que, polo tanto, o que digamos, moitas veces non nos podemos dicir nin desde o punto de vista personal de como o entendemos. Pero esta é unha realidade que está pasando. E creo que non querer afondar na raíz deste problema non é axudar aos sanitarios. Isto non se resolve solo con endurecer as penas e con represión. E nós non estamos justificando para nada que haxa ningún tipo de agresión, pero creemos que o sistema está o suficientemente tensionado e é máis, se recoñeceu desde esa bancada antes, e máis, se recoñeceu que a situación iba a empeorar. Por lo tanto, esa situación non nos podemos enganar, non contribúe ao que traemos na moción. Nós non víamos a falar neste punto de outra cuestión. E, por lo tanto, a nós o que plantexamos é que a Xunta de Galicia debe tomarse con seriedade e con rigor protexer a quen nos coida. E protexer a quen nos coida non é botar o balón fora e dicir que a culpa é de que hai un discurso demasiado agresivo contra a sanidade pública. Porque se ese discurso non fose acompañado dunha realidade que os pacientes viven día a día nos centros de saúde, seguramente que as reaccións non son as que lamentablemente teñen que sufrir os profesionais sanitarios e non sanitarios. Evidentemente que estamos de acordo e que en primeira liña está o personal administrativo e, por lo tanto, eu creo que debemos contribuir todos. Probablemente, ás veces, con moderado o discurso en algunhas ocasións, eu tampouco digo que non, é que hai xa que facer autocrítica, pero tamén intentando analizar o problema de raíz co cal se atopan os pacientes no sistema público de saúde neste momento. Moitas gracias. ¿Alguna aclaración rápida? Sí. Si non lles importa un minuto. Sí, Raquel, me parece interesante, importante o posicionamento que faz, pero as realidades persoais non coinciden coas realidades colectivas, non teñen por que coincidir. En este caso, o de Lola Covelo non se está utilizando, porque es que todos os concelleiros e concelleiras que estamos nesta bancada recibimos unha carta escrita por ela que quería que isto se visibilizara así, donde contaba a súa situación persoal. Eu non coñecía a Lola Covelo. Pois nada.
Vale. O tema é que, digo, porque parece que se está utilizando algo, non se está utilizando algo. Botarase común non o fixo porque xa o fixeron as compañeras do BNG e considero que, bueno, Lola estaba no bloque e, polo tanto, son as que teñen máis legitimidade. Pero é algo que se nos pediu. E a súa decisión individual tamén entendo que é respetable, non? Igual que hai outras, entendo que esa tamén. E todos somos víctimas, e todas somos víctimas de procesos oncológicos, en primeira, segunda ou terceira persoa. Desgraciadamente, todas tivemos que enterrar persoas moi queridas por culpa dun cancro, moi queridas. Pero os cancros non se curan con discursitos de alegría e de hai que ponerle ganas. Non, os cánceres se curan con investigación, con cartos, con recursos, con investimento e con moito carto e con moita sanidade pública. E creo que isto é importante. A mensaxe que teñen que ter as familias e que teñen que ter a xente nas casas é que o cáncer non se cura con alegría. O cáncer se cura con recursos, con innovación e con investigación. Isto é fundamental. É moi importante isto. Eu creo que este discurso creo que todos somos víctimas desto, algunhas en primeira persoa, outras en segunda, outras en terceira, pero creo que é importante deixalo claro. Non todas estamos no mesmo barco. Hai partidos políticos que non invirten o suficiente en investigación sanitaria. Moitas gracias. E hai que denuncialo, claramente. Señora Fernández. Ben, o caso de Lola, encima de que non é un caso aislado, ela levou a prensa dentro donde a ela lle estaba pondo tratamento. Despois de ter pasado, pois, o mellor 2 ou 3 días, eu non sei cantos. Pero non lle puñan, nas últimas ocasións, non lle puñan o tratamento cando lle correspondía. E era fundamental para ela ter o tratamento no momento en que lle decían que tiña que ir. E iso non estaba acontecendo. Que ocultemos un tema, ou que a ti te fora ben, eso non significa que non haya ese problema. As maneiras estamos falando de agresión. Bueno, pois eso conleva tamén agresións sanitarias, sí, eso conleva, porque ao final a xente, se atemos sin os tratamentos, por exemplo, as persoas que necesitan tratamento para a saúde mental e todo eso, tampouco lle damos, nin lle actualizamos, pois despois pasan cousas, vale? Pasan cousas. E pasan cousas porque a xente, se chegas con un familiar directo e estás moi desesperado, pois o mellor sí, o mellor por ti mesmo non podes, porque o mellor non tes nin capacidade física para facelo, pero se non sí, as persoas terminan facendo en circunstancias extremas cousas extremas. Entonces, aquí hai un problema de fondo que é a falta de recursos e a falta de especialistas e de profesionais. E cando Lola levaba a prensa para que mirara como estaba a súa situación, se fora mentira non houbera feito, ni ninguén houbera ido por ali. Pois as enfermeiras que estaban ali choraban de impotencia de saber a ratio tan elevada que tiñan de pacientes que non podían atender e de ter que mandar de volta a persoas sin por a súa medicación. Si a ti non te coincidiu, pois perfecto e estupendo. Pasamos a votación. Moitísima xente profesional moi boa. Pero moitas un veces porque ya excedimos el tiempo del pleno y les ruego que sean respetuosos todos, porque de respeto cero. Estamos igual. Digo yo que si no les pareció un tema de violencia el pleno en el que trajeron las esquelas de Lola Covelo y me acusaron a mí de lo que había sucedido, ¿eso no les pareció violencia contra un sanitario? Es un planteamiento. Todos. Nosotros estamos a favor de la moción, por cierto, ¿vale? Para intentar mejorar esto. Y luego otra cosa es que no entiendo, es decir, el que haya problemas sanitarios no justifica la violencia, nunca. La violencia no se justifica. Por alusións a Raquel Bautista. Por alusións, Raquel Bautista ten a... Señora Fernández, vamos a ver, no es que me coincidiera o no me coincidiera, es que viví mucho allí. Y no es un caso individual, yo estoy en un caso colectivo, porque conmigo iban muchas pacientes, aquello estaba abarrotado. Y te lo vuelvo a repetir, sí, ella sacó a la prensa que no le ponían el tratamiento en el día, pero se lo ponían. Y esto es que de verdad, hago hincapié en esto por los nervios que pasa una persona recién diagnosticada. Y que escuche esto, no te vas para casa sin tratamiento, te lo pautan. Me estás diciendo que no me afectó, sí que me afectó. Yo fui una de las que me fui muchísimas veces para casa sin el tratamiento en el día, pero me lo pautaron para el día siguiente o el siguiente. Esa semana lo tenía. Y como yo, montones a mi alrededor.
Entonces, explicar bien las cosas. Votos a favor. Queda aprobado. Y antes de que se levante, damos dación de cuenta dos decretos ditados no período comprendido 15 de febreiro, número 633 o 15 de marzo, 1152 de 2025. E non habendo máis temas, levántase a sesión por pasar das 12 da noite.